Vamos para allí. ¿Dónde te colocas, José? Allí. Abres tú, ¿no, José? Sí, empiezo yo. Sí. Sí. Bueno, bos días a todos. Benvidos a Galicia, benvidos á Fundación Juana de Vega. Esta é unha institución creada no ano 1872 por unha muller ilustrada e liberal que naciu na cidade da Coruña no ano 1805. Foi unha muller moi avanzada para a súa época, casou moi nova con general que foi un heroe da Guerra da Independencia española contra os franceses. Foi unha muller de ideas liberales, estuviron no exilio durante máis de 10 anos. Cando quedou viuda a edade de uns 31 anos, pois foi aya da raíña Isabel II. Foi unha muller con a grande preocupación social e ao final pois da súa vida deixou todo o seu patrimonio no ano 1872 para crear esta fundación. Unha fundación que ten por obxecto, ela quería que se dedicara que creara unha escola teórico-práctica de agricultura, que era unha moda a nivel europeo no século XIX, e hoxe, 153 anos despois do seu pasamento, pois desde a Fundación Juana de Vega continuamos traballando a prol do que ela quería, pero adaptado á realidade do século XXI, que é totalmente diferente ás circunstancias e ás condicións que existían no século XIX. Temos 3 áreas de traballo, un área de desenvolvemento rural, un área de investigación e innovación e un área de paisaxe e territorio. Na área de desenvolvemento rural apostamos por apoiar iniciativas emprendedoras nos espazos rurais da nosa comunidade autónoma, da nosa rexión de Galicia. Apostamos pola formación no ámbito da produción agroalimentaria, no ámbito da transformación e valorización dos produtos agroalimentarios e, sobre todo, nun aspecto que pensamos que é moi relevante, que é no tema da diferenciación, na comercialización e no marketing. Temos tamén, ou tivemos, acordos importantes co goberno galego para desenvolver estrategias dos principais sectores produtivos da nosa comunidade autónoma. Somos Galicia a 10ª rexión produtora de leite de Europa. Somos moi relevantes a nivel europeo na produción láctea. Producimos o 42% do leite de España. Somos tamén moi relevantes en produción cárnica. Temos un sector vitivinícola moi dinámico e internacionalizado e temos uns sectores cada vez máis modernos, máis competitivos, capaces de competir a nivel internacional, especialmente no ámbito vitivinícola. Traballamos tamén no ámbito da transición enerxética, apoiando o Observatorio Eólico de Galicia, tratando de que a implantación de enerxías renovables nos espazos rurais pois revirtan en maior medida nas comunidades locais, incrementando pois as rentas que derivan da implantación, por exemplo, de parques eólicos no noso territorio. No ámbito da investigación e innovación, pois a Fundación apostou desde fai xa bastantes anos pola recuperación da riqueza biolóxica da nosa comunidade autónoma. Traballamos con centros de investigación de referencia a nivel estatal europeo, como é o Consello Superior de Investigacións Científicas, na recuperación de variedades autóctonas de interés agrario, recuperación de vides autóctonas, mellora xenética do roble de Galicia, tamén con centros de investigación do goberno galego. Traballamos con fondos propios apoiando a recuperación de olivos na nosa comunidade autónoma.
España, a tradición olivareira, pois dáse máis ben no sur de España, pero aquí en Galicia históricamente tamén houbo olivos e estamos tratando de recuperar e identificar esas variedades autóctonas que nos van, ou creemos, que poden dar lugar a un novo sector productivo no rural de Galicia que nos permita xestionar territorio, xerar riqueza e oportunidades nos espazos rurais da nosa comunidade autónoma. A liña de investigación e innovación é unha aposta estratégica da Fundación e, sobre todo, cada vez estamos concurrindo máis a convocatorias competitivas de I+D+I a nivel europeo, nacional e autonómico, damando os sectores productivos do noso rural para tratar de dar solucións ás problemáticas que presentan os entornos rurais, pois despoboamento, mellora de competitividade dos sectores productivos, cambio climático, como é este proxecto no que estamos encantados de colaborar coa Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e con todos os que hoxe nos acompañades. Aquí traballamos no ámbito da bioeconomía, da economía circular, da transición enerxética, como decía, e tamén temos outra liña que eu decía antes, que era de paisaxe e territorio, no que fundamentalmente tratamos de facer formación, divulgación e sensibilización sobre a necesidade de preservar a paisaxe, o territorio, traballar na ordenación do territorio para facer pois, o territorio máis resiliente aos riscos derivados pois, do cambio climático, que aquí en Galicia pois, temos efectos cada pouco tempo e de xeito recurrente de grandes incendios forestais, cada vez máis tamén derivados dese cambio climático, das condicións climáticas e edafolóxicas de Galicia que fan que teñamos moita vexetación e que eso pois cada pouco tempo pois repercute neses grandes incendios forestais cada vez, como decía, son máis frecuentes. Un conxunto de actividades, sin ninguna duda, que contribuyen á mellora competitiva dos sectores productivos do agro galego. Cada vez apostamos tamén máis por traballar cas comunidades locais, especialmente cunha figura moi singular que temos aquí en Galicia, que son as comunidades de montes veciñais en man común, que son un gran activo productivo no noso territorio, que ás veces non está ben xestionado, pois, para que vos fagades unha idea, pois cada comunidade de montes pois, ten de media unhas 200 hectáreas de superficie que pode ser xestionada de maneira multifuncional, facendo emprendemento, facendo unha diversificación de cultivos, facendo cortalumes que permitan facer os territorios máis resilientes a eses incendios forestais. En definitiva, un conxunto de actividades que o que tratan é de que haxa xente no territorio, que os territorios estén traballados, que sean rendibles e que permitan, pois, ter territorios vivos e dinámicos nos espazos rurais da nosa comunidade autónoma. Eu espero que esta xornada, pois, sea inspiradora tamén para vós, para todos os que nos acompañades aquí desde distintos países e que as experiencias que ides visitar, pois, estes días vos sirvan de inspiración. Moitas gracias por acompañarnos, por vir a Galicia unha vez máis, porque xa tovechedes noutra ocasión, en este caso concreto por acudir á sede desta fundación, como decía, con 153 anos de historia que esperemos que teñamos moitos máis por diante, traballando en proxectos comuns no ámbito da innovación, da investigación e do desenvolvemento rural en xeral. Moitas gracias a todos por acompañarnos. Ben, bo día a todos, benvidos, welcome to our partners and thank you for your collaboration in this project. It's very valuable for us and thank you for the effort to be here with us. We appreciate so much. Estamos aquí porque estamos en la recta final deste proxecto. O proxecto Down to Earth é un proxecto de innovación, de investigación, de buscar novos xeitos de facer e que forma parte da estrategia da Xunta de Galicia de aposta pola innovación e sectores clave para a nosa economía.
É verdade que, bueno, primeiro, dar as grazas, por suposto, á Fundación Juana de Vega por deixarnos este estupendo espacio e organizar, tamén a Tania e a todo o equipo da Juana de Vega por organizar a xenda destes días, non só da conferencia de hoxe, senón tamén da intensa axenda que temos na visita de estudio. Agardamos que o tempo nos permita disfrutar un pouquiño, a ver se nos dá un pouco de respiro, porque levamos unhas cantas semanas aquí en Galicia, que aínda que estamos acostumados a este clima, a verdade é que isto está xa pasando un pouquiño do que estamos acostumados. Eu creo que é así. Pero, bueno, seguramente teredes a oportunidade non solamente de, ao longo da xornada de hoxe, escoitar e debatir sobre temas que nos interesa a todos e que a mes confluímos nos retos que ten que abordar o rural, senón tamén teredes a oportunidade de ver na práctica como moitas das ideas están levando a práctica no noso territorio e coñecer un poquinho máis de Galicia, que seguro que vos quedades con ganas de repetir e de voltar a nosa terra. Falando un poquinho de Dantuer, Dantuer é un proxecto que se iniciou alá polo 23 e como estes proxectos que nacen coa ilusión de deixar pegada, pois nace coa ilusión de moita xente, porque isto marque unha diferencia. E realmente estamos agora no punto final do que chamamos a core phase, a fase central de proxecto, onde realmente despois de toda a aprendizaxe destos 3 anos de traballo e da colaboración inestimable dos nosos socios e de as visitas que fixemos a diferentes rexións do territorio, é o momento de pôr en práctica o aprendido e empezar a definir como queremos aplicar nas diferentes rexións. Realmente, para Galicia é unha oportunidade. Estamos ultimando pois a nosa proposta de mellora do instrumento político. En Galicia, o instrumento político que se puxo, como ben saben os nosos socios, porque levan moitos meses e moitos anos xa debatindo sobre eso nas diferentes sesións, é a Lei de Recuperación de Terra Agraria de Galicia, e realmente o que buscamos é algunha medida que nos permita mellorar a súa implementación práctica no noso territorio. Ben, despois de moitos debates, análisis e capacidades, non? Porque tamén temos que definir medidas que sexan realizables no territorio. Estamos ultimando en colaboración coa Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia, que teredes os socios a oportunidade tamén de escoitalos na sesión que temos despois de comer, onde tamén contarán a súa aportación a esta iniciativa que propomos como mellora do instrumento político. Ben, que imos a propor? Bueno, que estamos traballando, esperamos chegar en febreiro, ese é o noso obxectivo, a presentar esta iniciativa ao secretariado é a configuración dun espacio de innovación aplicado ao rural baseada no uso inteligente do dato territorial. Creemos que, ademais, é unha iniciativa que ten a capacidade de vertebrar moitas outras iniciativas que existen no territorio e que nos permitirá precisamente desenvolver ese espacio de datos onde se consoliden, ademais, non soamente resultados de outras investigacións e proxectos que se están executando en Galicia, senón que estea a dispor ese coñecemento de outras novas iniciativas e de outros proxectos nos que poidamos competir no futuro, que tamén neso estamos, non? En conseguir gañar máis iniciativas para Galicia que nos poñan un pouco na vanguardia de Europa. Polo tanto, EIRA, o noso espacio de innovación rural aplicado ao rural, non solamente consolidará ese espacio de datos, senón impulsará os espacios de experimentación e co-creación para experimentar novas iniciativas baseadas no uso inteligente do dato e creará un elemento que para nós é fundamental, que un marco de gobernanza entre todos os axentes que actúan no territorio. Un marco de colaboración entre as diferentes entidades públicas e privadas que compartan ese obxectivo e que nos permitan pôr en valor realmente as iniciativas que están a desenvolver por diferentes ámbitos que traballades nos temas de innovación aplicada ao rural. Confiamos que ese sea un instrumento que aporte valor á aplicación práctica da Lei de Recuperación de Terras Agrarias de Galicia e, por suposto, agardamos non somente compartir os resultados cos socios, sino que tamén poida servir como unha boa práctica e compartir tamén que outras iniciativas deste tipo se están pondo en marcha en Europa nun marco no que todos sabemos que o tema do dato nun momento no que as tecnoloxías máis disruptivas xogan un papel esencial na nosa economía, tamén no rural non podemos deixar pasar esta oportunidade para realmente aproveitar esta fonte de información que nos permita avanzar hacia políticas basadas na evidencia, basadas no coñecemento do noso territorio. Ben, volvendo á xornada que nos ocupa hoxe, teremos a oportunidade non só de coñecer da mans dos seus autores o último dos informes desenvoltos no marco do proxecto, políticas que activan o territorio, leccións europeas para reforzar o papel do sector agroforestal fronte ao cambio climático, foi interesante que o expliquen de primeira man, a verdade é que un moi bo traballo o realizado neste informe.
Tamén teremos a oportunidade de coñecer iniciativas innovadoras que están a levar a cabo na nosa terra, así como aprender e debatir das boas prácticas que agradecemos aos socios que compartan con nós e que abramos este diálogo sobre o que podemos aprender uns dos outros do que se está a facer nas diferentes rexións de Europa. Tamén, grazas a Rubén Lois e a Cristina Fernández, temos o luxo de compartir, de que hoxe nos acompañen aquí e que compartan o seu coñecemento, o seu expertise con nós no todos os temas que ten que ver co despoboamento e o cambio climático. Seguramente que todos os que participan na xornada de hoxe nos aportarán coñecemento, ideas valiosas e inspiración para todos e para todas nós. Non me cabe dúbida da que será unha xornada fructífera, verdad, José, que a visita de estudio seguro que vos deixarán gañas de voltar a Galicia. Que disfrutedes da nosa terra, unha terra sempre aberta a novas oportunidades de colaboración e de buscar novos retos para que Galicia tamén ocupe o seu lugar en Europa. Moitas grazas a todos. Por favor. Bueno, bos días a todos. Moitas grazas a José e a Mar polas palabras de benvida. Antes de máis, voume presentar para os que non me coñecedes. Son Tania Gesto, traballo aquí na Fundación Juana de Vega e son parte do equipo, non? da Fundación que está a participar activamente neste proxecto Down to Earth. Entón, como dicían Mar e José, hoxe estamos aquí nestas conferencias para debatir un pouco, reflexionar, non? Sobre os dous grandes retos que afectan ao rural aquí en Galicia, pero vemos tamén que noutras zonas de Europa, o despoboamento e o cambio climático. Pero tamén estamos aquí coa intención un pouco de explorar as oportunidades que poden xurdir cando a xestión de terras, a gobernanza e a acción pública traballan coordinadamente para abordar todos estes desafíos. E para comezar, imos facelo un pouco cunha sesión de conferencias marco que nos van a axudar a establecer un pouco o que é o contexto xeral, non? Entender un pouco mellor o escenario no que nos movemos. E para iso contamos con dous grandes expertos, dúas referencias na materia, Rubén Lois e Cristina Fernández, que hoxe nos van explicar un pouco como evolucionan os procesos de despoboamento a distintas escalas e tamén cales son os impactos reais do cambio climático sobre o territorio rural. Se vos parece, comezamos con Rubén. Rubén Lois é catedrático de Xeografía da Universidade de Santiago de Compostela e é un referente no ámbito da análise territorial e da gobernanza do territorio. E conta tamén con ampla experiencia, tanto desde o punto de vista académico como institucional, e unha visión sólida sobre os procesos de despoboamento e a transformación do rural a distintas escalas. Así que, Rubén, se che parece, desde ali, desde o atril, podes comezar. O pasador debería funcionar, así que... Bueno, bons días a todos e a todas. Aquí estamos. Primeiro, manifestar a miña satisfacción de estar aquí neste proxecto Down to Earth, que levamos colaborando tanto coa Fundación Juana de Vega como con Agadear os dous últimos anos, e realmente é unha experiencia moi satisfactoria para todos nós, para todo o noso grupo de investigación, pois poder colaborar nun tema que nos parece realmente fundamental, como as novas ruralidades, como os novos espacios rurais con problemas de vaciamento, con problemas de abandono, se ven máis afectados polo que é o escenario do cambio climático, se ven máis afectados por novos riscos e por novas amenazas, e como a partir das novas técnicas de ordenación do territorio, de xestión máis ou menos intelixente de modelos territoriais, se pode paliar ou se pode combatir un pouco todos estes problemas de riscos e de degradación. Eu creo que isto tamén nun contexto, polo menos a nivel introductorio, a miña
A miña charla vai ser moi introductoria, non? Intentar tamén facer unha valoración. Hai territorios como galego, hai territorios como boa parte da Península Ibérica e do sur de Europa, onde afortunadamente nos últimos tempos tamén se empeza a abrir un novo escenario, que eu insisto moito, que é un certo escenario de renacemento rural. O rural acusa unha despoboación moi marcada, un avellentamento demográfico moi marcado como consecuencia das migracións que tuveron lugar a finais do século XX, pero podemos decir que empezan a aparecer elementos moderadamente optimistas en canto a que hai espacios rurais a partir das novas producións, a partir de estrategias integradas de desenvolvemento rural e de boa xestión dos territorios que permiten ir vendo xa polo menos boas experiencias de xestión do rural onde se reducen os riscos e onde, sobre todo, hai un rejuvenecemento desde o punto de vista demográfico. Como dixen que a miña presentación era como moi introductoria, pois vou plantexar simplemente os elementos desta ecuación, plantexar unha introdución, analizar un pouco a despoboación a distintas escalas. En xeografía utilizamos moitos mapas. A Unión Europea expón que o Observatorio Territorial da Unión Europea produce continuamente mapas que nos permiten ver a realidade dos 27 países da Unión Europea e algúns membros asociados, e logo tamén temos continuas medicións de que está pasando en relación coas características térmicas e pluviométricas, co escenario de cambio climático onde nos topamos, e realmente que é o que está cambiando. Moitas veces o que cambia é a nosa relación co territorio e a nosa relación co clima e cos tipos de tempo e os problemas que se poden producir. Entón, é un plantexamento moi sinxelo nestes minutos que me corresponden. Vamos a introducir, vamos a falar de despoboación, vamos a falar do cambio climático e logo plantexar, eu creo que o proxecto é o que realmente vai moito máis avanzado en modelos inteligentes de xestión territorial, en alternativas de boas prácticas para a xestión do rural, pero fai falta como un pouco presentar os problemas. Tradicionalmente, no sur de Europa, isto non acontece no norte ou no noroeste, onde as ruralidades teñen outros significados un pouco diferentes. Os últimos decenios supuxeron un declive do mundo rural, con un carácter bastante xeral. Logo ímolo ver nunha serie de mapas. Este declive como se mide? Se mide con tres indicadores que para nós son moi claros. Primeiro, despoboación. Temos perda do número de habitantes na maior parte dos municipios rurais e na maior parte das comarcas e das rexións rurais do sur de Europa, non de outras áreas do continente ou da Unión Europea. Isto está vinculado tamén a un proceso moi marcado de avellentamento demográfico. Hubo xeracións de moitas persoas adultas novas que abandonaron o campo a partir dos anos 70, a partir dos anos 80. Na segunda mitad do século XX, os primeiros compases do século XXI, e isto provoca un impacto fortísimo sobre as estruturas demográficas das áreas rurais que non consiguen recuperarse. Vamos ter crecementos naturais negativos na maior parte das áreas rurais, aínda que podemos empezar a recibir inmigrantes e recibir poboación nova, aínda non se traduce en recuperacións do número total de habitantes. A despoboación acompáñase de abandono e temos moitos espacios abandonados, moitos espacios infrautilizados, é dicir, o que se plantexaba desde Agadir, antes que plantexaba a Mar, en relación coa lei de recuperación de terras agrarias, isto é un dos retos, porque foi retrocedendo a superficie agraria útil, e en Galicia é unha situación moi dramática en relación con unha actividade agrogandeira moi competitiva, pero moi concentrada nunha minoría das terras. E logo isto moitas veces acompañou cada vez menos de procesos de atonía económica. E aí é onde temos o escenario onde se producen as crisis, onde houve transformacións agrarias relativamente exitosas, hai menos riscos ambientais, hai menos impacto do cambio climático. Nos aquí en Galicia, todo o que é a provincia de Lugo, que ten unha especialización gandeira láctea moi forte, ou gandeira de carne moi forte, o número de riscos, de incendios, de problemas no agro é moito máis reducido naquelas áreas onde a transformación
por determinados cultivos, sexa a vide, sexan os tubérculos, as patacas ou a horta, temos uns impactos menores, pero naqueles lugares que quedan abandonados, que quedan avellentados, e estamos pensando na mitad del este da provincia de Ourense, é onde se producen todos os veráns o escenario dos lumes forestais ou o escenario de outros riscos e de outros problemas ambientais bastante complicados. Ademais, o declive do medio rural se vincula con este fenómeno, co fenómeno dos lumes, máis ou menos recurrentes, e que é un problema generalizado tamén en todo o sur de Europa e nas áreas rurais de baixa densidade de todo o mundo, é dicir, é un problema global. En segundo lugar, a aparición de, decimos, especies invasoras, pero de especies moitas veces foráneas e con uns usos, uns manexos da terra non os máis afortunados. Sobre todo, ás veces aparecen con cultivos demasiado intensivos. Non é un problema das especies, é un problema realmente do manexo que se fai. E logo unha certa banalización, é dicir, o espacio é un espacio pasivo que se atende a varias decenas de kilómetros, entón tampouco se atende demasiado ben. Isto é o escenario no que nos topamos con crise, pero tamén eu aí querería plantexar que nestes momentos o mundo rural, eu creo que o mundo rural no sur de Europa, polo menos, eu creo que na Península Ibérica eso se detecta, e en Galicia se está detectando un pouco máis, se hai unhas expectativas de renacemento rural. Eu simplemente me quedaría con un dato. Outro día salía. Os datos demográficos referidos a un ano non teñen validez estadística, pero ainda así se poden comentar como anécdota. As dúas comarcas que máis aumentaron de poboación o ano pasado en Galicia foron a Ulloa e a Terras de Allariz Maceda, é dicir, dúas comarcas rurais. Entón, empeza a haber fenómenos de inmigración, empeza a haber fenómenos de reactivación económica en áreas de baixa densidade, en áreas rurais, e hai que ir aprendendo deses fenómenos de recuperación porque poden ser bastante interesantes. E estamos tendo un novo fenómeno que polo menos para nós en xeografía se é importante, que son os fenómenos de inmigración. Temos falta de poboación nova nas áreas rurais, estruturas demográficas moi avellentadas, pero estamos vendo como chegan, no caso noso en Galicia e en España, moitos traballadores agrarios latinoamericanos, do leste de Europa, do norte de África, agora en explotacións lácteas en moitas áreas rurais en Galicia, e aí está outro dos retos, como integramos esas novas poboacións que normalmente non forman grandes contingentes demográficos agrupados e como se poden ir adaptando aos ritmos de vida en áreas de baixa densidade e que as poboacións as comunidades autóctonas que teñen un elemento moi marcado de personalidade. Logo, en relación coa despoboación, creo que un xogo de mapas permite aclarar millor estes termos. Realmente, as áreas que máis importancia demográfica perderon nos últimos tempos, desde o ano 1990, e sobre todo o leste de Europa, o sureste de Europa. Os escenarios de declive demográfico forte son Rumanía, son Bulgaria, fora da Unión Europea, Rumanía, e prácticamente todo o leste de Europa, as repúblicas bálticas. Hai unhas circunstancias un pouco máis positivas en España ou en Francia ou noutros territorios mediterráneos, pero logo veremos que esa recuperación demográfica é moi selectiva. Crecen os lugares que están urbanizados e que teñen unha vocación turística moi forte, pero as áreas rurais siguen perdendo moita poboación. Aquí xa se van vendo mapas de procesos de despoboación marcados, que eu creo que este proxecto de Down to Earth pois expresa un pouco esa preocupación. Todo o norte, todo o oeste da Península Ibérica ten severas perdas demográficas ao longo do século XXI, aínda que nos últimos, hai que insistir que nos últimos anos isto comeza en certa medida a correxirse, pero temos moita poboación vella. En Galicia hai en torno a 50 concellos onde o grupo de idade máis mayoritaria, a posibilidade de toparnos cun veciño, a maior posibilidade que temos de toparnos cun veciño é cunha muller de máis de 85 anos. É dicir, que é a cohorte de poboación dentro da estrutura demográfica máis numerosa. Entonces,
aí, en eses concellos, ainda que estén chegando inmigrantes, ainda que haxa revitalización, vai seguir habendo unhas tasas de mortalidade moi elevadas. É ainda imposible. E hai despoboación. Hai moita despoboación nas rexións rurais do sureste de Europa e hai fenómenos de perda de vitalidade demográfica en áreas que foron desde sempre moi vitales e que tuveron un rural moi dinámico, como no centro e no sur de Italia, que se empezan a mostrar un pouco eses datos, non? Isto é un fenómeno máis do sur de Europa e máis dunha serie de territorios do leste, a Alemania Oriental, as repúblicas bálticas ou a parte das áreas rurais de Polonia, non? Aquí é un pouco o mesmo fenómeno, é dicir, como evoluciona o crecemento natural da poboación. As áreas que se están despoboando porque teñen moita menos natalidade aínda que mortalidade. É moi difícil recuperar a natalidade porque as tasas de fecundidade en sociedades opulentas, sociedades desenvolvidas, inda que se fagan moitas campañas, inda que se concilie a vida laboral ca familiar, hai un cambio de mentalidade moi forte e se suben unhas décimas o porcentaxe de fillos por mulleres en idade fértil ou por parellas adultas novas, pero son unhas décimas, non se consigue cambiar. Aí hai que analizar os factores que poden vir acompañando a inmigración en áreas rurais, porque si é certo que poboacións do que se chama agora o sur global son máis natalistas que as nosas e si podían introducir elementos de rejuvenecimento demográfico e habería que ver como se integran nestas comunidades rurais, non? E aquí, pois, é simplemente ir vendo como evolucionan as áreas rurais desde o punto de vista demográfico e temos en todas as áreas rurais ese predominio dos colores fríos e dos colores fríos para marcarnos procesos de avellentamento demográfico francamente moi serios, e creo que a maior parte dos socios deste proxecto están nas áreas críticas en canto a avellentamento da Península Ibérica, da Península Italiana e no sureste da Unión Europea, que reflexa un pouco este fenómeno. A outras, bueno, e o reverso, aquí están os vellos, e que parecen os novos, pero é simplemente o reverso do fenómeno. A nivel español, como íbamos a analizar a diferentes escalas, temos o retroceso das áreas do interior da península máis rurais. Aquí o que realmente é moi grave é a correlación que se establece entre as provincias que perden máis habitantes e aquelas onde se están producindo máis lumes forestais, onde se están producindo máis efectos non desexados do cambio climático. León, Zamora, Ourense e unha parte de Lugo, e sempre nos aparecen como as áreas con elementos máis negativos dentro deste declive do rural ou deste abandono do rural nos últimos decenios, non? No caso de Galicia, pois temos un pouco estes procesos entre o rural e o urbano, e logo se ve sobre todo nas evolucións da poboación, toda a montaña e todo o interior perdendo continuamente poboación no medio prazo. Eu agardo que neste decenio se empezan a revertir procesos e aprendamos dos procesos que revirtan. Empeza a haber comarcas rurais, insisto nesto, que estabilizan a poboación e que empezan a ter máis, sobre todo, máis nenos e máis mozos. Que isto non se ve aínda nos totais de poboación. Nos empezamos agora a dirixir algunhas tesis, porque se hai municipios, Monterroso, Arzúa, Allariz, que empezan a ter porcentaxes de poboación de menos de 20 anos tan elevadas como Ames, como Oleiros, como Burela, é dicir, empeza a haber fenómenos que nos empezan a chamar un pouco a atención, para que facerlle un certo seguimento. É dicir, o rural está empezando, sobre todo se hai pequenas empresas e determinadas actividades, a atraer, pero aínda nos totales de evolución de efectivo humano siga habendo despoboación e siga habendo moito avellentamento. A outra variable, hai cambio climático. Bueno, os xeógrafos que temos unha rama da nosa disciplina que é a climatoloxía, somos un pouco máis escépticos, pero si hai cambio climático e se vai vendo, creo que sobre todo en dous fenómenos. O primeiro deles, que se incrementan as temperaturas, hai unha tendencia moi acelerada ao incremento das temperaturas medias, e isto si é un problema. Moita xente di, eu xa noto que o tempo non era como cando era neno, cando era mozo. É moi difícil que unha persona na súa escala de vida note o cambio climático a nivel térmico, é dicir, as temperaturas medias a escala
a escala internacional incrementáronse varias décimas. Nós non notamos un incremento de temperatura de varias décimas. O que notamos é que estamos mellor alimentados, estamos mellor abrigados, non sabemos, funcionan mellor as calefaccións, entonces hai unha relación co entorno un pouco diferente. Pero sí, os registros térmicos sí que marcan un crecemento das temperaturas que empeza a ser preocupante, sobre todo porque marca unha aceleración. O que di o panel internacional de cambio climático é completamente claro, é dicir, que temos un incremento que empeza a poñer en peligro moitos equilibrios ambientais a nivel do planeta Terra, e logo hai unha segunda variable. Non hai grandes alteracións nas precipitacións, pero cada vez a sucesión de precipitacións é máis irregular. Temos máis irregularidade nos tipos de tempo. E no incremento das temperaturas, onde se nota máis, é nas temperaturas máis baixas. Os invernos son menos fríos. E isto nun territorio con un clima moderado como é Galicia non se nota tanto, é dicir que, bueno, moitas áreas do interior do Ourense e de Lugo non chegaban a isoterma dos 6 grados, que é aquela pola cal non crecen os cereais, non crece o trigo e non crece o centeo. Entón, isto condicionaba os ritmos dos cultivos ao longo de todo o ano. Agora sí se están superando as temperaturas medias de 6 grados no mes de xaneiro, no mes de febreiro, que son os meses máis fríos do ano, pero non demasiado. O problema onde se plantexa? O problema se está plantexando en toda a España mediterránea, en todas as rexións mediterráneas, donde un incremento de 9 a 10 grados de promedio, a outro de 11 ou de 12, empeza a plantexar problemas de sobreevaporación das precipitacións e acentúan moitos problemas de sequedade e dun calor continuo. Aquí tedes unha serie de datos referidos ao incremento das temperaturas medias e, como vos fixades, xa entramos nun século, no século XXI, onde temos anomalías á alza. A temperatura media en todos os países europeos pois xa está por enriba de 1 grado do que había unha xeneración antes. E isto tende a empeorar conforme van pasando os anos. Entón, temos un problema deste tipo. E aquí é onde se pode ver un pouco cartografiado destas anomalías extremas, non? En relación cas temperaturas. Sobre todo, e volvemos a Europa Central e a Europa Oriental, pero tamén cun área moi de risco que é a Europa Mediterránea. E aí temos que ter moitísimo cuidado. Podemos dicir, en Galicia ou no norte de España non hai estes problemas tan acentuados. É certo, pero hai un escenario relativamente complicado. E logo tamén o que se está observando moito son anomalías en relación coas precipitacións. Moita irregularidade, este ano moitas precipitacións, pero moita irregularidade, que é quizás o que máis nos descontrola. Aquí tedes os datos a nivel municipal de Meteo Galicia das anomalías das temperaturas. Hai unha correlación moi directa. Crecen máis as temperaturas nas áreas máis urbanizadas e nas áreas que teñen máis industria. É dicir, sí que hai un modelo de desenvolvemento que provoca o cambio climático e que provoca o incremento das temperaturas medias. Hai que moderar as emisións á atmósfera e hai que cambiar un pouco de modelo productivo, polo menos de consumo de enerxías dentro dese sistema urbano industrial, non? Aquí tedes un pouco as anomalías que se foron producindo en Galicia, que uno que fai é seguir as temperaturas a nivel máis xeral, e un pouco as anomalías que se producen a nivel de precipitación. Non hai grandes cambios a este nivel, inda que estes días parece que sí que nos está caendo todas as precipitacións en riba, pero bueno, aquí é onde nos totais non se nota grandes variacións, inda que somos unha comunidade autónoma realmente onde chove moito, o cal é bon, pero bueno, ás veces este problema tende a cansar un pouco. Entón, nesta presentación, vamos a ver, este proxecto debe de repensar o mundo rural fundamentalmente porque nos últimos decenios creo que temos elementos de certo optimismo que temos que optimizar. En primeiro, que temos que maximizar. En primeiro lugar,
hai unha certa recuperación tamén na Europa mediterránea, como antes aconteceu no Reino Unido, en Alemania, en Francia, onde o rural sí se valoraba, en canto a valorar a calidade de vida do rural e a que se produzcan fenómenos de certa revitalización. E hai que intentar aproveitalos. Podemos decir, o rural revitalízase cando queda a menos de media hora, a menos de 50 kilómetros dunha cidade. Bueno, é un comenzo que pode marcar o que é a revitalización do rural e logo haberá que ir vendo outras áreas onde se plantexa. Pero, sobre todo, unha revitalización vinculada con reactivación económica. Eu creo que é moi importante os novos modelos de xestión agraria que aquí na Fundación Juana de Vega teñen impulsado moito e que en Agadir teñen impulsado moito en relación co desenvolvemento rural, porque realmente se hai posibilidades de que o rural agora acolla novas actividades cun novo modelo de xestión e cun novo modelo de ordenación do territorio. Porque, ao final, que se trata? Dar expectativas de vida á poboación nova para que se asente no rural. A partir de aí, con que nos vamos a ter que mover? Se empezamos a asentar a población ten que cumprir funcións productivas, iso é evidente, ten que ganarse a vida, pero fundamentalmente ten que custodiar o territorio. Este é o mellor sistema para impedir os riscos e as amenazas das áreas rurais é que se exerza unha certa custodia en relación co territorio e que se ordene o territorio baixo novos criterios. Creo que neste proxecto se avanza, creo que desde as institucións públicas se están facendo cousas, entón me parece moi importante que tiremos por aí. E, sobre todo, todos estes modelos de xestión do territorio en solucións baseadas na natureza, en novos modelos de xestión dos espacios rurais, que supoño que nos comentarán moito máis agora Cristina. Non sei se cumplín un pouco o tempo. Agradecerlle moito tamén a Nerea Otero, que me axudou moito en preparar esta charla hoxe. Gracias. Graciña, Rubén. Moitas grazas a Rubén, cumpliches perfectamente. Imos con un poquinho de retraso, pero porque empezamos nós tarde, pero ti perfecto. Entón, creo que temos aínda como 5 minutiños por se hai algunha pregunta na sala para Rubén, que xa podemos contestar agora así antes de comezar coa presentación de Cristina. Se alguén ten algunha pregunta, por favor, que levanta a man e a miña compañeira Anabel vai acercar o micrófono. Eu estou pendente tamén aquí da versión online, porque temos tamén xente conectada en streaming, pero non vexo ningunha pregunta. Bueno, podo facer eu unha, así, porque como temos 5 minutiños, así douche tempo tamén a contestar algo, e despois pasamos a Cristina se non hai máis preguntas. Este proxecto, como comentaba Mar ao principio, é un proxecto de mellora de políticas, non? A idea, o obxectivo final que temos é, a través das aprendizaxes destes 3-4 anos, pois intentar abordar de xeito máis eficiente, máis efectivo, os dous retos fundamentais do despoboamento e do cambio climático. A pregunta é, entón, ti, despois de toda esta introducción e con todo este coñecemento que tes, cal consideras que son os erros principais que se cometen cando se intenta abordar o reto do despoboamento no rural? Así por sinalar, seguro que hai máis dun, pero cal dirías que é o fundamental? Podes, por favor, levantarte ali, porque non temos micro. Ou podes pasar, Bueno, eu creo que non hai moito... Vamos a ver, eu aquí non creo que se cometerán moitos erros, tampouco non é por ser excesivamente optimista. Eu creo que nós estamos pagando as consecuencias das migracións do éxodo rural masivo de decenios anteriores. É dicir, que erros se cometeron nos últimos 20 ou 30 anos? Pois probablemente non moitos, pero a xente xa se marchara nos anos 70 ou 80, ou a xente se marchou na Europa Oriental a partir dos anos 90. E unha vez que se marchan é moi difícil ter políticas paliativas, non? Logo, sí, creo que hubo algúns desaxustes que se foron plantexando. Vou plantexar algúns. En primeiro lugar, que había que ter quizás uns modelos menos productivistas, un pouco menos intensamente productivistas nas áreas rurais. É dicir, aquí avanzouse moito para incrementar as producións lácteas, no caso de Galicia moi claramente, avanzouse moito na produción forestal do monte galego, pero probablemente agora o que nos estamos plantexando é queremos seguir producindo leite, pero extensificando a presión sobre as terras porque temos un problema ambiental bastante forte.
Prodúcese moita madeira, pero mellor hai que introducir moitos máis bosques diversos, non monovarietais. Isto é un dos problemas porque xeneran máis riscos. Entón, eu creo que sempre hai unha fase nos modelos de desenvolvemento que insisten moito en conseguir resultados rápidos, e aquí eu creo que sí que nos equivocamos un pouco. E logo creo que hai un elemento que ao mellor se menos valorou. Deuse moita importancia a promoción do turismo no rural. Eu son un pouco crítico de que o turismo acóplase moi ben ao resto das actividades, pero non ten un efecto tractor. E, en cambio, hai un elemento que para min é moi importante, que é ter pequenas empresas, se son de base local, moito mellor no mundo rural. É dicir, todo o rural que funciona e que é rico, o leste de Francia, Suiza, a terceira Italia, é porque ten un tecido de empresas medianas e pequenas que son fundamentais. Iso tamén é rural, é dicir, dá igual o que produzcan, poden producir esos reloxos, ou poden producir maquinaria, ou poden producir ovos, é dicir, de baixa agrogandeira. Eu creo que temos que fixarnos en que a pequena e mediana industrialización é básica nestes procesos de desenvolvemento, aparte de corrixir excesos productivistas que tuvemos en momentos que teñen problemas, pero tampouco hai tanta culpa a partir do eso do rural. Non sei se contestei. Moitísimas grazas, Rubén. Creo que non hai máis preguntas porque non vexo mans levantadas e tampouco vexo nada aquí no teléfono. Entón, nada, agradecer moitísimo a Rubén por esta introdución moi completa. Eu creo que xa todos nos serviu a todos para facernos unha foto xeral dos dous desafíos principais que aborda o proxecto. E se vos parece, pasamos agora a Cristina. Cristina, se queres, podes ir levantando. Cristina Fernández é investigadora especializada en ecoloxía do lume e efectos dos incendios forestais nos ecosistemas na Misión Biolóxica de Galicia, que é un centro do CSIC. E ten unha traxectoria científica moi aplicada na aplicación práctica do coñecemento, contribuindo directamente á prevención e á rehabilitación de áreas forestais afectadas en particular polos incendios en Galicia. Entón, Cristina, eu creo que hoxe nos vai poder facer unha presentación e axudarnos a afondar un pouquiño máis nese gran reto que afecta a Galicia, que son os incendios forestais. Entón, Cristina, cando queiras. Moitas gracias. Muchas gracias. Bueno, pues muchas gracias a la Fundación por la invitación. La verdad que es un placer estar aquí y conocer de primera mano el proyecto porque, es siempre también una oportunidad para, digamos, conectar con nuevos colegas y conocer diferentes perspectivas a un problema complejo que está, que de alguna manera incide también en la ecología de los sistemas naturales, de los sistemas forestales. Yo voy a hacer una pequeña, es un poco lo que me han pedido, una introducción a la ecología del fuego en base a toda la investigación que se ha desarrollado en Galicia en los últimos años, que es mucha, aunque hay... todavía hay lagunas de conocimiento y, sobre todo, el encaje territorial de cómo aplicar este conocimiento de ecología del fuego a, digamos, a escala de paisaje y a escala de territorio, que en una comunidad como gallega, por muchas cosas que ya se han comentado, esencialmente esta dispersión de la población, pero también el tipo de propiedad y el tamaño de la propiedad hace muy difícil la gestión territorial también forestal y digamos, la mitigación del impacto de los incendios. Yo voy a hacer como, pues un pequeño viaje, una pequeña exposición sobre los efectos ambientales desde una perspectiva gallega, aplicando un poco el conocimiento que se ha generado desde aquí e intentando, acercarlo o acercar ese conocimiento desde la ecología aplicada a las soluciones a un nivel de paisaje a un nivel global. Cuando hablamos del problema de los incendios forestales, siempre hay una visión muy local del problema que nos afecta. Desde luego, el incendio forestal es la perturbación natural o no más importante que sufren los paisajes gallegos y los paisajes del sur de Europa. Pero el fuego es un fenómeno global, ¿no? Hay un 3% de la superficie terrestre emergida arde cada año en distintas partes del mundo. Entonces, nosotros compartimos una visión, del fuego muy local, pero en realidad es un problema global que tiene un origen y una
problemática diferente dependiendo de la parte del mundo. Es decir, los fuegos que tenemos en la parte más occidental o en el mundo occidental tienen un origen y tienen unas características que son muy diferentes de los países del sur, especialmente el sur de África, que utilizan el fuego como lo utilizábamos nosotros hace centenios, ¿no? Pues como una base de su producción agrícola y su producción primaria, ¿no? Eso nos conecta a nosotros a lo que fue Galicia muchos hace decenios y además y que conecta con la problemática actual porque ese uso inveterado del fuego en muchas comunidades rurales sigue siendo la raíz de muchos incendios todavía, ¿no? Porque hay como una memoria de un cerebro de reptil para el fuego en muchas comunidades rurales gallegas. Esto es para también centrar un poco más el foco en la visión de la Comunidad Autónoma Gallega, la estadística de incendios forestales en Galicia desde que hay estadísticas en España, que es estadísticas fiables, que es del año 76 más o menos, ¿no? Que es como el comienzo de la democracia en este país, donde se empezó a hacer un esfuerzo por tener datos. Es otra de las cosas que yo creo que la falta de datos históricos para el análisis retrospectivo de muchos fenómenos, la falta de datos abiertos en muchas otras variables también dificulta la aplicación de mucho de este conocimiento, porque tenemos información que en muchos casos, sobre todo la mapificación de vegetación, de combustible desde el punto de vista de biomasa, que es escasa y está casi siempre desfasada, lo que hace muy difícil que sepamos realmente el momento en el que estamos cuando queremos hacer una analítica más territorial. Lo que podemos ver aquí es, dos cosas, ¿no? Un principio de que lo primero, que los incendios son algo típico en Galicia, no es algo de ahora, no han aparecido de la nada. Es decir, cuando esa línea azul es el número de incendios, las barras son la superficie afectada por ellos históricamente. Entonces, lo que hemos visto pues, es un patrón de variación de esas dos variables que son muy importantes para determinar el régimen de perturbación en una población, que han ido variando a lo largo del tiempo también en función del momento socioeconómico del país, ¿no? El principio, pues casi hasta el año 89, que es por ahora nuestro máximo, que fue el inicio también de un cambio de política forestal. Es el momento en el que se creó el Servicio de Prevención y Defensa contra Incendios, después de unos incendios catastróficos que ocurrieron en el verano del año 89, que nos queda muy lejano, pero fue un año excepcionalmente seco y en el que ardieron en el mes de agosto pues, más de 200.000 hectáreas por todo el país, ¿no? En esa época en donde se fue especializando y se fue intensificando los servicios de extinción, pues es ese decenio a partir de los 90 hasta el año 2006, que es otro pico en el que tenemos muchas igniciones, pero menos superficie afectada porque se ha ido ganando en la eficacia, en la detención, en la reacción, en la extinción. Y luego hemos ido cayendo pues, en un sistema que tiene su parte negativa, es que cada vez hay menos fuego y cada vez se llega mejor, hay más medios y más eficaces, pero eso no nos libra de tener algunos momentos especialmente críticos, como fue el 15 de octubre del 2017, la respuesta que es una típica respuesta a un efecto asociado al cambio climático, que es la cola del huracán Ofelia, que es un frente con viento del sur que normalmente nos trae estas borrascas que estamos disfrutando estos días, pero que en esa ocasión trajo aire, mucho viento y muy caliente. Eso, favorecido con un montón de igniciones de origen antrópico, pues también originó que en un fin de semana ardieran casi 60.000 hectáreas. Y luego otros episodios como el más reciente, no está en esa estadística, que está publicada. Esta estadística es pública, sale todas las primaveras, es el Pladiga gallego y recoge las estadísticas de los años anteriores al inicio de la siguiente campaña de incendios. Entonces, nos faltaría el año 2025 en el que volveremos a ver una barra grandísima porque este verano ardieron 120.000 hectáreas, creo que la cifra está ahora mismo por ahí. Pero bueno, en
en términos generales y lo mismo que pasa en otros países de nuestro entorno, pues hemos ido ganando en eficacia en el control y hemos reducido el número de incendios y sus impactos. Pero hay una parte que es típica también del noroeste peninsular, que es que la mayoría de los incendios que nosotros tenemos no son naturales, tienen origen antrópico, o sea, es el hombre el que los causa. Por esa relación con el manejo del espacio agrícola forestal que ha sido tradicionalmente asociado al fuego, especialmente en aquellas zonas donde hay ganado extensivo, porque es una manera de manejar ese territorio, de permitir que el ganado entre en el monte y se aproveche de él. Ahí tenéis el ejemplo de 2 años, uno muy malo y otro muy bueno, y cómo varían el número de igniciones a lo largo del año. Entonces, aunque los incendios se concentran en verano, es verdad, hay incendios y hay igniciones, o sea, hay picos de actividad incendiaria durante todo el año. Eso quiere decir que hay una parte de la gestión del problema del origen de los incendios que no solo está ligado al uso del territorio, al manejo de la biomasa y a una cosa que es más física, sino también a la parte social y de mentalización de la población, no lo sé. Desde luego es un reto, pero la parte humana en nuestro entorno es también algo muy importante al analizar la problemática de incendios. Bien, es cierto también que estos últimos años, y eso sí que está asociado a lo que se comentaba hace un momento del aumento de la temperatura y la olas de calor que estamos sufriendo de mayor intensidad, que están apareciendo de una manera más importante el origen de incendios que no es antrópico desde un punto de vista directo, o sea, no es intencionado, sino que es accidental, pues líneas de alta tensión, el paso de los trenes, uso de maquinaria forestal, han sido el origen de muchos incendios este verano, por ejemplo. Y luego una cosa que también tenemos en Galicia asociada a esa necesidad, digamos, a ese uso humano del fuego para la gestión del territorio, es una productividad bastante grande. Esas fotografías ejemplifican cómo es cómo de exuberante puede ser la producción de biomasa en zonas de matorral del centro de Galicia. Eso que ven en esa imagen es el estado de la vegetación 4 años después de un incendio de mucha severidad, ¿no? Pues una acumulación de biomasa brutal. Esa persona que ven ahí en el medio tiene más o menos mi tamaño, quiero decir y eso es lo que se ha acumulado, como digo, no solo es la cantidad, sino, como ven, que es impenetrable ese espacio y la cantidad de combustible muerto, de material muerto que se va acumulando en las partes bajas de esa vegetación que hace que esto sea un polvorín en verano. Porque en esta zona de la península, a pesar de tener estos inviernos que son habituales, aunque este año parezca excepcional, hemos tenido otros episodios de mucha lluvia, tenemos una ventanita en el verano de reducción de precipitación y de alta temperatura que hace que toda esta acumulación de vegetación que se produce durante el invierno esté disponible para arder cuando llega el verano. Entonces, pues es una acumulación de circunstancias que hace que los incendios forestales sean, digamos, algo bastante habitual en el territorio rural de Galicia. Como digo, el incendio es la perturbación de mayor magnitud que sufren los paisajes naturales gallegos, el paisaje forestal sobre todo, y esa es una recreación de una figura antigua que yo solía poner a principio de hace como 20 y tantos años, un poco mejorada con la tecnología, pero esto es como se aprendía antes, ¿no? Por diciendo, pues el efecto en la atmósfera, en la fauna, no sé qué, como si fueran cosas que no están intercaladas. Y viendo siempre, esperándome siempre que el fuego sea malo y que vaya a ser algo que deje una huella imborrable en el paisaje y despreciando la herramienta que también puede ser para la gestión del territorio, ¿no? Es una visión un poco
antigua y heredada de una visión de Centro Europa de lo que tiene que estar ordenado en el paisaje y lo que no. Y renunciar al potencial que también tiene una perturbación de gestión del paisaje a nuestro favor. Yo, que ya llevo muchos años en esto, pues también hay poca educación sobre la ecología del fuego en las universidades, porque es algo, a pesar que es una parte de la ecología que ya surgió a finales de los años 60 y 70, es algo que cuesta hacer permear a la gente. Entonces, evidentemente no podemos simplificar el efecto del fuego, el potencial de destrucción que lo tiene y que puede en algunos casos hacer peligrar incluso las vidas humanas y poner en peligro muchísimas pues infraestructuras y bienes productivos, pero también tiene una parte que está asociada también a la gestión de una parte de nuestro territorio, ese que también queremos defender como una forma de vida y el uso del ganado de una manera extensiva, que necesita el fuego de una determinada manera para su conservación. Entonces, siguiendo un poco este esquema, aunque con esa idea un poco más moderna de lo que el fuego nos puede causar, bueno, pues me gustaría hacer un repaso por algunas de esas casillas que he mencionado, ¿no? Lo primero son los efectos globales a nivel atmosférico. Realmente sobre esta parte del efecto del fuego es sobre lo que menos se ha estudiado, menos se ha investigado a nivel global y donde menos información local hay. Estos son datos de Copérnico, son datos de la Comisión Europea, que tiene una actualización de sus informes también de las emisiones asociadas a incendios. Entonces, cuando vemos las emisiones de CO2 a nivel global, pues lo que vemos es que la contribución de Europa, que es la parte alta de cada una de esas barras de color gris, a escala global es ínfima, a pesar de porque lo gordo de lo que está pasando de las emisiones está en los países en desarrollo, está en Sudamérica, está en Asia, está en África, en donde el fuego es una parte importante de la apertura y la deforestación, la manera de hacer incluso una parte, como se hacía en Galicia a finales del siglo XIX, principios del siglo XX, del uso de esa ceniza para la fertilización, antes del abono mineral y todo esto. Entonces, relativizando un poco lo que ha sido el efecto de los incendios aquí, bueno, pues nuestra contribución desde Europa a nivel global no es muy grande, lo cual no le quita importancia, obviamente, ¿no? Hay algunos hitos importantes, ahí ven la distribución histórica en el verano de momentos a lo largo de los últimos 20 años de emisiones en Canadá. Hay puntos de inflexión como fue el año 2023 y esto es el informe europeo para la Unión Europea y el Reino Unido conjuntamente, en el que también se ve que hay mucha variabilidad, como hemos visto antes en el cuadro de estadísticas de incendios, es decir, no hay una constante en la cantidad de emisiones. Sí que hay años especialmente altos, sí que parece que a nivel europeo 2025 es un año excepcional, ¿no? También se ve en la curva de la izquierda que es como un punto de inflexión de un aumento muy significativo de las emisiones de CO2 a la atmósfera. Estudios globales que se han hecho para la década anterior, pues también muestran que, además de este efecto, digamos, global, atmosférico, de lo que pueden suponer un aumento brutal de las emisiones de CO2 a la atmósfera, están efectos más locales de la población que sufre estos incendios, que son muy grandes, sobre todo en momentos puntuales, de asociar esas nubes de humo y de cenizas a enfermedades, ¿no? Tanto respiratorias como cardiovasculares, que pueden llegar a un aumento de la mortalidad en algunos. Todo esto también está ahí resumido en una forma muy simple, pero parece que sí ese grado de exposición continuado a ese tipo de partículas puede causar este tipo de problemas. Bueno, yendo a un nivel más local, vamos a entrar en resultados o entender un poco los efectos en otros componentes del ecosistema que sí que tienen, digamos, más aplicabilidad local. Estos sí que son resultados de las investigaciones que se han llevado a cabo aquí en Galicia en los últimos 25 años.
más o menos. Y en cosas en las que seguimos trabajando hoy en día, porque el análisis del daño de cómo el fuego afecta a los ecosistemas y cómo se puede, sobre todo, no tanto un análisis post-mortem, es decir, una vez que pasa, sino cómo podemos predecir que se produzca un nivel de afección u otro, especialmente en estratos del ecosistema como es el suelo. Nosotros aquí en Galicia hemos identificado distintos niveles de afección del suelo en función de una serie de características de ese incendio. Y se ven de una forma visual. Esto nos ha ayudado durante muchos años a planificar las acciones de estabilización de emergencia para evitar la erosión en Galicia, es decir, identificar dónde el suelo está más afectado para hacer correcciones dirigidas a esos lugares. Y hemos analizado cómo ese distinto nivel de daño afecta a distintos parámetros del suelo. Yo no pretendo hacer aquí hoy una clase de dafología, pero simplemente poner algunos ejemplos de parámetros que son, digamos, muy importantes para el funcionamiento del suelo, como es el nivel de carbono orgánico. El carbono es un elemento que sirve para todo. Tiene esa parte que le da, que mantiene la vitalidad y la viabilidad de todos los microorganismos que viven en él, pero en Galicia además tiene una parte estructural muy importante. Nuestros suelos dependen, su estructura y su consistencia, del nivel de carbono. Yo lo único que quiero que vean aquí es que estos son analíticas de suelo superficial quemado de distinto nivel de afección en comparación con un suelo que no se ha quemado. Yo no sé si esto funciona aquí. Este es un suelo no quemado y estos son distintos otros suelos quemados con distinto nivel de severidad, que se llama en términos, digamos, más técnicos. Y lo que podemos ver es que no en todos los casos hay un descenso de carbono. Es decir, hay situaciones en las que el incendio no ha provocado ningún cambio que sea significativo desde el punto de vista estadístico. Y otros, en cambio, en que sí. Y que además hay una gran variabilidad local. Estos son distintos sitios de distintos incendios en distintas partes de Galicia que parten de situaciones de partida muy diferentes. Bueno, no solo es en la cantidad, sino también en la calidad. Es decir, el tipo de materia orgánica que es más accesible para los microorganismos que viven en el suelo o no, pues los altos niveles de afección pierden algunos tipos de carbono que es más lábil y más fácil accesible para esos microorganismos. Por lo tanto, queda el carbono más recalcitrante, digamos, de peor calidad en términos así simples, ¿no? Y lo mismo con otras propiedades. El pH, que es algo muy típico. Se produce un aumento de algunos nutrientes porque se caen cenizas al suelo procedentes de la combustión de toda esa materia viva que ha desaparecido durante el incendio. Entonces hay aumentos puntuales de algunos nutrientes, pero de nuevo no podemos decir que todos los incendios producen los mismos efectos, sino que depende de ese nivel de daño que hemos dicho. Esto, como decía, da margen para las dos cosas, para centrarnos en qué es lo catastrófico y qué es lo que no. Entonces, podríamos utilizar el fuego en estas condiciones, si las conocemos, para eliminar vegetación sin producir daño al fuego, pero deberíamos evitar fuegos que tienen estos efectos. Esta es la idea que va detrás de todo esto. Y lo mismo con la biomasa microbiana, que es decir, una manera de computar de una forma general todos los microorganismos que viven en el suelo. Pues hay fuegos que no producen ningún cambio en ese cómputo global de todos los organismos que viven ahí, y otros que casi producen una esterilización del suelo. Desde el punto de vista física pasa lo mismo. Bueno, esto es el diámetro medio de las partículas del suelo, pero en el fondo es estructura, cómo los suelos se cohesionan unos con otros, y lo mismo que pasa con propiedades más químicas o biológicas, pues solo se produce una alteración en los casos de más severidad. Bueno, el efecto más, digamos, llamativo ambiental de los incendios es el aumento de escorrentía y erosión. Esto es un fenómeno de escorrentía superficial
después de un incendio en Boiro, en la parte costera de Galicia, en el año 22, ¿no? Y, bueno, es verdad que se produce un aumento de escorrentía, pero, por ejemplo, en este caso está bajando por la cuneta de la carretera estupendamente bien, porque, bueno, pues si el sistema de drenaje de una cuenca está bien mantenido y esto está limpio, pues no pasa nada. Lo que se encuentran muchas veces aquí son obstáculos que hacen que esto desborde y ya. Siempre es una reacción sobredimensionada, a mi juicio, del efecto que tiene el fuego sobre la parte hidrológica y erosiva, ¿no? Es lo que más le importa a la gente después de un incendio y es todavía hoy en día enciendes la televisión y está lloviendo sin parar y está lloviendo en los sitios quemados y va a haber... Bueno, pues a veces se producen esos problemas, como decía antes, y a veces no. Porque no siempre la conductividad hidráulica del suelo se ve alterada por el fuego. Aquí, bueno, esto es un experimento que es un poco chorra, está hecho con lluvia artificial, con un infiltrómetro. Es bastante laborioso, pero es interesante porque te permite trabajar siempre, llueva o no. Porque cuando tú estás... Yo he hecho una parte muy grande de mi carrera científica con temas de hidrología y de erosión y, bueno, lo mejor que le puede venir a alguien que pone parcelas de erosión y está en ese tema es que llueva. Es decir, lo más frustrante del mundo es montar todo un montaje de parcelas y que luego no te caiga una gota, pero no vas a... Esto te permite trabajar sin lluvia, ¿no? Bueno, lo que yo quería ver o quería hacer ver es esto. Esta es cómo se va infiltrando la lluvia en un suelo sin quemar, que tiene toda su estructura, también la orgánica. Y esto es cómo se infiltra en un suelo quemado en el que ha perdido parte de esa cubierta orgánica. Entonces, sí que hay una reducción de la infiltración. Pero cuando a ese suelo sin quemar le quitamos esa cubierta orgánica, es decir, la reducción de la infiltración es la misma que el suelo quemado. Entonces, ¿dónde está la ventaja dónde está el problema del incendio? No está en la capacidad hidrológica del suelo en sí, sino en haber perdido ese mantillo, esa cubierta orgánica. Entonces, eso es realmente lo importante y en lo que deberíamos fijarnos. Bueno, después de más de 20 años poniendo parcelas, recogiendo sedimentos en muchos incendios de Galicia, pues tenemos como una rampa, aquí no están todos, todavía me faltaría actualizar esto. Tenemos una rampa de toda la erosión que hemos medido después de incendio durante los primeros 12 meses. Entonces lo que tenemos es como un abanico. Hemos medido las pérdidas de sedimentos más grandes de la península ibérica y de Europa, me atrevería a decir, pero también hay situaciones en las que apenas se pierde suelo. Entonces, bueno, lo mismo podríamos decir para la vegetación. Fundamentalmente lo que arde en Galicia es, si analizamos las estadísticas de incendios, es matorral y pinares de pinastas, porque es donde los pinares de pinos pinastas están casi todos, ahora mismo la superficie más grande está en la parte oriental de Galicia, sobre todo en la provincia de Ourense, que es en los últimos años donde se han concentrado la mayor parte de nuestros incendios. Entonces, igual que pasaba con el suelo, que tenemos una gama de nivel de daño, pues en la vegetación le pasa igual. Muchas ocasiones el arbolado sí se ha quemado y ha perdido parte de su función hidrológica, pero no se ha consumido completamente. Entonces, tenemos una adición de hoja soflamada al suelo que puede protegerlo de la lluvia, o podemos tener esta situación de completa combustión. Esto produce unas consecuencias, esto produce otras. Y es el mismo tipo de masa y han sufrido los dos un incendio. Y con el matorral pasa igual, a pesar de ser más homogéneo. Podemos tener cosas como estas. Esto es el macizo central orensano, que arde una y otra vez. Y esto es la zona de Oirixo, ese punto que está entre la provincia de Pontevedra y Ourense, que es una zona también con mucha actividad agroganadera, pero que bueno, pues tiene unas estadísticas de incendios también bastante potente. Bueno, ¿qué le pasa a la mayoría de las plantas de leñosas bajas que hay en nuestra comunidad? Pues que están adaptadas a la perturbación, no voy a decir al fuego, pero al herbivorismo, a lo que sea. Entonces tienen una capacidad de recuperarse bastante grande. El efecto del fuego en estas comunidades es bastante bajo
y la capacidad de recuperación es enorme. Pues tenemos la cobertura completa de ese suelo quemado, como hemos visto en aquella fotografía del principio, a los 3 años. En el caso de los pinares es más complejo, pero ese nivel de daño que hemos visto antes tiene que ver también con la disponibilidad de semilla. Que arda la copa entera o que no, hace que tengamos semilla disponible para que el pinar se regenere solo o no. Este es un ejemplo en vivo de lo que estoy diciendo. Este es un pinar afectado por incendio en el 2017 en Agudiña, que es la parte que ya está limitando con Castilla y León. Esto es un sitio donde el pinar ardió completamente y este es donde no ardió completamente. Entonces, en estos 4 años después, que estábamos haciendo un estudio de regeneración natural, bueno, pues la severidad, el nivel de daño, tiene que ver mucho con el éxito de la regeneración. Aquí hay una parte que quizás es un poco demasiado introducir ahora, pero que es, yo creo, importante también tener en cuenta cuando hablamos de la introducción de nuevas plantaciones o tener en cuenta un poco el origen de la semilla, ¿no? Que creo que eso es importante, incluso si queremos hacer una modificación importante en el paisaje, introducir, que creo que es algo que también se ha comentado antes y es vital, reducir la continuidad de espacios que son muy homogéneos y que también dan más probabilidad que se generen esos fuegos de alta intensidad. Pero luego también atender a que, aunque sea la misma especie, cuál es la procedencia del origen de esa semilla. Porque en el caso de los pinares de Orense tiene mucho que ver con esto también. Bueno, nosotros estamos trabajando ahora mismo, una vez que digamos que conocemos un poco qué efectos los podemos encontrar y, como digo, cambiar esa percepción, que creo que es importante también desde el punto de vista social, del daño del fuego. Puede ocurrir efectos que son realmente significativos y puede que no. Entonces, ¿qué causa que tengamos un nivel de daño o no? ¿Qué podemos aprender de lo que nos hemos encontrado para decir, oye, pues, cuáles son los factores que explican este nivel de daño? Y estamos haciendo algunos trabajos con muchos datos que hemos cogido durante muchos años en muchos incendios gallegos para explicar de qué depende esto, porque eso sería, digamos, la clave para ayudar en una planificación territorial o una selvicultura preventiva o como lo queramos llamar. Es decir, qué es lo que quizás no puedo evitar que vaya a haber incendios, por lo que hemos dicho antes, porque va a haber unas condiciones peores climáticas o porque la gente va a seguir, va a haber fuentes de ignición intencionadas, que es el caso de la mayor parte de los incendios que hay aquí, pero ¿cómo puedo evitar que esos incendios produzcan efectos nocivos? ¿Cómo me puedo quedar en la primera parte de la rampa? Y en esto estamos. Y aquí, este es uno de los trabajos que acabamos de publicar este año. Y bueno, lo primero que nos hemos encontrado para intentar, para dar, digamos, algunas claves de gestión, es que hay datos de LIDAR muy desactualizados. Es decir, no tenemos datos de la estructura de la vegetación actualizados. Entonces, al final, hemos tenido que trabajar con LIDAR, con datos espaciales que son del año como mucho 2017. Analizando incendios como ha ocurrido como este, por ejemplo, en el año 2022, pensando en la cantidad, en cómo evoluciona aquí la vegetación de forma tan rápida, pues es algo que siempre se va a quedar aproximado. Entonces, esa es una de las cosas que también creo que limitan, y yo creo que ahí las administraciones públicas sí que deberían hacer un esfuerzo de invertir en actualización de datos espaciales para que se puedan hacer. Es decir, Galicia tiene se espera el último vuelo de LIDAR del Ministerio desde hace no sé ni cuánto tiempo, y yo creo que eso sería importante para estas cuestiones, entre otras, ¿no? Cada vez hay más posibilidad de tener datos abiertos meteorológicos. Tenemos una red de Meteo Galicia que es estupenda porque cubre muchas partes del territorio, pero más densidad sería mejor. La meteorología para los incendios locales muy importante. En fin, resumiendo mucho, nosotros lo que encontramos es algo como también de perogrullo, es decir, tanto trabajo para llegar a algo que es bastante tonto y básico, que es que esa severidad tan alta, esa que produce esos daños tan graves, está asociada con acumulación de vegetación, con una, continuidad. A mí hablar de combustible no me gusta tanto, pero es como es el término, digamos, técnico, ¿no? Pues una acumulación de biomasa que hace que se generen temperaturas que produzcan o ese fuego de copa
o esa temperatura alta en el suelo que produce esas consecuencias que no queremos, ¿no? Entonces, quizás no podemos evitar los incendios, pero sí que podemos trabajar creando espacios, generando menos biomasa, generando masas más heterogéneas que eviten ese tipo de acumulaciones. Bueno, estoy terminando ya. Y nos encontramos en el 2025. Os traigo aquí la referencia de un artículo express que ha salido a final de año sobre cómo ha sido este verano, ¿no? Y es la variación del índice de peligro de incendios FWI a lo largo de estos últimos decenios, desde el año 85, ¿no? Entonces, en toda esta acumulación que está ligada pues, a la despoblación, a la reducción de la actividad primaria, que hace que paisajes que antes eran discontinuos, pues todo ese matorral que la gente utilizaba para los animales que tenía en casa, todo eso ha desaparecido y se ha acumulado en el territorio. Lo que hay es que el año 2025, en el que hemos sufrido la ola de calor más larga desde que hay registros, también ha producido niveles de peligro de incendios que nunca se han visto, ¿no? Entonces, esto quizás es lo que vamos a tener de aquí en adelante, en ese panorama socioeconómico que estábamos viendo antes y de acumulación de biomasa. Una de las cosas que salen de este análisis, con los datos que están disponibles, que ya digo que son limitados, es que lo que más ha ardido, esto no se refiere solo a Galicia, sino a todo este territorio en el norte, es matorral, ¿no? Bueno, pues eso también dice mucho de cómo nuestro paisaje se ha cargado de pues sitios que estaban completamente, no digo en producción, pero que eran utilizados por la población local, se han ido haciendo más extensos y más continuos y, por lo tanto, más peligrosos, ¿no? Os voy a poner simplemente unas imágenes que hemos tomado mi grupo y yo este verano, que hemos recorrido todos los incendios del oriente de Orense para, digamos, ayudar un poco en la recuperación y en la mitigación del impacto y un poco para hacernos una idea de qué paisaje estamos hablando, ¿no? Aquí hay una interacción entre el monte y las poblaciones que es enorme. Yo creo que no hay nada parecido en España que sufra este tipo de presión de incendios, ¿no? Porque Asturias o Cantabria es otra, o el País Vasco es otra cosa. Yo no sé si esto se ve bien, pero es el nivel de humo que había encima de la población del Barco los últimos días del incendio de Casallo, que estaba un poco más pegado al León, ¿no? Que esto, pues en sí mismo llega un momento que desaparece, pero que durante unos momentos limita un poco la vida de la población que está ahí, que el Barco de Valdeorras es una población realmente importante. Y esta foto está tomada, lamentablemente, y que también indica un poco en el mundo en el que vivimos, sobre un área que ya fue quemada en un incendio enorme en el año 22, ¿no? Bueno, que indica que no están... Y estos son algunos de los paisajes también de esa parte, ¿no? Que digamos que las condiciones que se crearon en este verano y partiendo de situaciones de muchísima vegetación y muy peligrosas, hacen que el incendio se haga incontrolable y que al final pueda llegar a afectar a sitios que, pues que estaban, digamos, manejados, como son estas zonas de viña que también se vieron rodeadas por el fuego. Soutos que estaban abandonados ardieron también. Esa idea de que es verdad que no estaban en gestión, eran zonas de castaño viejo que estaban abandonados, que también es el producto de la falta de población que hay en estas aldeas de la sierra de Valdeorras. Ahí casi no vive nadie. Y si había gente era porque era verano y estarían pasando el verano con sus familias en sus casas de aldea, pero no hay población. Entonces, al final, esto tiene un impacto o cosas como las de Ferreiro de Pantón, que ya fue un incendio más tardío, pero está en la propia Ribeira Sacra y que también se vieron, pues estas situaciones tan adversas que pueden generar este tipo de paisajes, ¿no? Pues incluso en sitios donde aparentemente no hay acumulación de vegetación, pues se vieron rodeados por el fuego, ¿no? Que es algo que se genera un poco más abajo, ¿no? Pero que puede tener al final consecuencias porque estamos combinando algo que antes no había, que es este aumento de las temperaturas, incluso nocturnas, que dificulta muchísimo la extinción de estos incendios. Pero es que esto ya había pasado. Aquí, perdonad que puse Gondomar, pero eso es Nigrán. El que sea de esta zona me lo va a tomar a mal, pero lo puse de memoria y... Esto ya lo vivimos en el 2017, en la parte sur de Pontevedra. Quiero decir que son cosas que ya se habían repetido
y que seguramente se volverán a repetir. Entonces, bueno, es momento de... Estamos en estas condiciones, muchas igniciones, mucha biomasa, el clima va a ir a peor, no sabemos de qué manera, pero bueno, realmente todas las proyecciones nos dicen que van a ser unas condiciones de veranos cada vez más. Y nuestra respuesta para hacer, en mi opinión, un paisaje y unas comunidades más resilientes, lo primero que pasa, pues esta aplicación resumida de la ecología del fuego para conocer la respuesta, es decir, ir a paisajes que sean más heterogéneos, con menos acumulación de biomasa, para que, aunque no podamos evitar que el fuego ocurra, sí que podamos evitar que sus consecuencias sean catastróficas. Y eso no puede ir solo, tiene que ir acompañado de una, no sé cómo se hace esto, porque creo que es el reto de verdad, que es de una educación de la población, de una educación frente al riesgo, saber que esto es un riesgo, saber cómo actuar, saber cómo protegerse y saber que un fuego para el ganado que se podía hacer en el año 90 sin peligro en el día no sé qué de agosto, hoy puede causar algo de consecuencias terribles porque el paisaje de hace 20 años no es el paisaje de hoy. Entonces, el uso tradicional del fuego, que puede tener mucho potencial, bueno, pues también tiene que ser usado con un poquito más de criterio técnico. Si me he extendido demasiado, pido disculpas o he hablado atropelladamente, pero esto es todo. Muchas gracias. Moitísimas gracias, Cristina. Non foi unha presentación moi detallada que seguro nos axuda a todos a entender un pouquiño mellor as distintas dimensións tanto do desafío como a dos posibles impactos. Vamos ver se hai algunha pregunta na sala. Se alguén quere facer algunha pregunta a Cristina, por favor, levantade a man e acercanvos o micro. Creo que online non hai ningunha. Vou volver a revisar mentras a xente se anima aquí. Pois tampouco temos preguntas online, así que como vamos un pouco mal de tempo, moitísimas gracias a Rubén, moitísimas gracias a Cristina, e pasamos, se vos parece, a seguinte sesión. A seguinte sesión é unha mesa redonda onde vamos continuar un pouco en liña co nome do proxecto, Down to Earth. Agora, Cristina e Rubén axudáronnos un pouco a pintar ese marco xeral, ese contexto, e a idea que tiñamos nós agora era traer tamén algunhas experiencias reais para baixar á terra, baixar do marco xeral ao terreo. Entón, imos contar nesta mesa redonda con 3 experiencias reais do sector primario que nos van demostrar que a produción de alimentos e de outras materias primas e a xestión da terra non só non é compatible coa acción climática, senón que pode ser un dos grandes aliados. Entón, para moderar esta mesa vai estar Alfonso Rivas, que é director de innovación da Fundación Juana de Vega, e xa non enredo máis eu. Xa lle dou paso a Alfonso e aos membros da mesa. Grazas. Gracias, Tania. Nada, podedes subir os protagonistas da mesa. Nos imos falar desde aquí, desde estas cadeiras, sentados tranquilamente. Y bueno, nada, daros a benvida aos 3. Como decía Tania, acompáñame a miña esquerda Margarita Fraga da empresa Cultigar, Melisa Terán de Meleiras do Suído e Marcos Ellacuriaga de Casa Grande de Sanceda, non? Son tres proxectos cos que temos relación na Fundación Juana de Vega desde hai tempo, de un ou de outro modo, non? Con eles, con Cultigar, colaboramos en algún proxecto de investigación. Estamos traballando un proxecto de recuperación de oliveiras de Galicia para ter un cultivo que poda ser unha alternativa para isto, non? Para que eses espacios agrarios non queden abandonados e ter máis opcións de desarrollar valor engadido no territorio. Como Elisa formou parte, creo, do noso programa de emprendemento, non? Non sei se na pasada edición, non? Sí. Estivo aquí na Fundación, apoiada pola Fundación, digamos, no desenvolvemento
do proxecto productivo que ora nos contarán, Marcos Sanceda, pois que é un referente, digamos, en toda Galicia de cuidado, digamos, do territorio, do paisaxe a través dunha actividade productiva como é a produción de leite, que é a principal produción que temos no país, agrogandeira, que foron premiados tamén pola Fundación, creo que na pasada edición dos Premios da Paisaxe, por unha intervención que fixeron nunha depuradora, penso, non? Sí. Que está ali nas súas instalacións e pola integración desa depuradora na paisaxe, non? Entón, nada, imos comenzar e, bueno, primeiro que vos vou pedir, na orde que queirades, é que vos presentedes un pouco a vos mismos, non? E nos contedes o que facedes, non? E cal é a principal actividade que desenvolvedes no vosso proxecto, non? Pois empezo eu, entonces. Pois, bueno, moitas gracias á Fundación Juana de Vega por invitarme a participar nesta mesa redonda. Eu pertenezco ao laboratorio que se chama Cultigar, que é un laboratorio de biotecnoloxía vegetal, que pertenece á Fundación Paideia Galiza. Estamos situados en Brión, cerca de Santiago de Compostela, e o que facemos é desenvolver proxectos que teñan un impacto económico en Galicia, bueno, desenvolver actividades, digamos que con dúas liñas de actuación fundamentais. Unha é a produción de especies, de todo tipo de especies que teñan algunha problemática no sector, tanto forestais como hortícolas, como ornamentais. E, por outra parte, tamén desenvolvemos proxectos de investigación que moitas veces teñen que ver que a posta a punto de protocolos de cultivo in vitro destas especies de interés e tamén no eido forestal, por exemplo, proxectos que teñen que ver coa mellora e selección de especies forestais, moitas veces resistentes a enfermidades, e tamén conservamos bancos de xermoplasma, fundamentalmente do patrimonio natural galego, non? Moi ben, pois moitas gracias, Marga. Non sei vos, Melisa, se nos podes contar un pouquiño da vosa actividade, non? Ali na Serra do Suído, penso. Sí, soy Melisa y junto con Fátima Esteves somos una pequeña empresa de apicultura ubicada así en la Sierra del Suído, en Fornelos de Montes, una sierra muy privilegiada. Estamos en la frontera entre Pontevedra y Ourense, y un rasgo que define nuestra actividad justamente es esta tierra, porque primero, antes de la creación del proyecto, habitamos este lugar y fue la fuente de inspiración para la creación de este proyecto apícola. Ok. ¿Y vosotros, Marcos, bueno, nos puedes contar un poco? Nosotros, somos en Casa Grande Xanceda, pues custodiamos un territorio de unos 2 millones de metros cuadrados, más o menos, 2.300.000 más o menos. Tenemos en torno a las 300 vacas, hay 300 animales, y bueno, como particularidad, pues tenemos declarado por la Xunta de Galicia una figura de protección medioambiental que solicitamos, que es un espacio privado de interés natural. Nuestra actividad principal consiste en la transformación de leche, y hacemos pues productos lácteos de alta calidad. Muy bien. E, digamos, bueno, estábamos vendo aquí, non? Digamos, o problema que temos, non? De cambio climático, de abandono, de despoboamento do rural, etcétera, non? E bueno, pois proxectos como os vosos, non? Están intentando impulsar ese rural en diferentes escalas, en diferentes tamaños e desde diferentes ópticas, non? Cale, digamos, a min se me ocurriría, por exemplo, non, que vos, desde Cultigar, non, pois esa recuperación de variedades ou ese banco de xermoplasma, etcétera, non, pode ser unha ferramenta interesante, non, cara ter ferramentas, digo outra vez,
para a mitigación, etcétera, destes efectos do cambio climático. Non sei se nos podes contar un pouco. De feito, ti comentaches agora, non, que estamos nun proxecto moi bonito de recuperación de oliveiras de Galicia, con xenética galega, non, que é increíble que subsistir aquí en Galicia. Entonces tamén pues, a nos fai pues, especialmente pues, ilusión participar en proxectos que teñen que ver pois eso, que coa recuperación, coa posta en valor de xenética galega, pero que ademais vai a ter un impacto económico no sector. É dicir, se vai a revitalizar o sector da olivicultura en Galicia e seguramente como son especies máis resilientes, máis adaptadas a este clima, pois poderán competir en millores condicións con outras especies que veñen de outros territorios. E tamén nese sentido traballamos con algunhas especies que nos demanda o sector, non? Que teñen problemas moitas veces originados polo cambio climático precisamente, porque, como decía o profesor Rubén antes, non? Este aumento das temperaturas no inverno o que fai é que todas as pragas e enfermedades que se están introducindo ahora mismo en Galicia veñen e se quedan, o sea, chegan para quedarse. Entonces, incluso as autóctonas están moitas veces afectadas por ese tipo de enfermidades. E nos o que intentamos facer é pois unha selección das resistencias que normalmente sempre existen porque son especies moi resilientes, entón sempre intentamos identificar esas especies máis resistentes a enfermedades. Tamén aproveitamos para seleccionar algunha característica que impacte económicamente no sector e con eso a produción desas especies o que vai a producir é tamén unha menor incorporación de produtos fitosanitarios no sector e, entonces, bueno, pues, unha mellor sostenibilidade ambiental, non? Moi ben. Sí, de feito, a min sorprendeume cando estive nas vosas instalacións que incluso tiñades un cliente, creo que era no Rosal, que para que producíades plátano ou piña. Plátano e piña, exactamente. Piña, sí. Que ese efecto tamén, ese cambio climático, non esos microclimas que se poden dar. Efectivamente, hai zonas en Galicia, estábamos comentando antes, Marcos e eu tamén, que hai zonas como máis mediterráneas, non? Tamén teñen un clima pois moi local e é verdade que algún produtor pois quere sempre innovar, facer cousas novas, pensando tamén en produción de proximidade. Entonces, unha das liñas pode ser a produción de arándano, de kiwi, pero tamén neste caso quería probar a produción de plátano e piña e o conseguí, o sea, realmente está producindo ese produto de cercanía ali nesa zona do Rosal. Moi interesante. Respecto a as abellas, non? E a produción de mel, non? Supoño que tamén ten as diferentes amenazas, non, do cambio climático que tamén poden estar relacionadas coa aparición de novas depredadores, etcétera, non, para as abellas ou non sei, ou determinados problemas que estades vendo, non, digamos no día a día do cambio climático, non, que poden estar relacionados con eso, e que medidas ou un pouco como afrontades eso vos desde como productoras, non, é dicir que estades un pouco facendo ou en que liña estades traballando nese sentido? Sí, hoy en día hablar de apicultura en Galicia es hablar de la vespa velutina también. Es el gran reto que tenemos en nuestra pequeña empresa. Y desde el inicio hemos intentado ser activistas en buscar una solución, porque cuando hablamos de prácticas en la apicultura, siento que hay como dos extremos. Por un lado, muchas veces el manejo de un apiario pasa por la mínima intervención. Las abejas saben muy bien lo que tienen que hacer y en eso tenemos una visión muy horizontal en el manejo de esos apiarios. O sea, no es llegar y no somos nosotras que tomamos las decisiones, sino desde la humildad aprender de ellas y dejarlas trabajar. Y en cuanto a la velutina, allí es todo lo opuesto. Allí sí que hemos tenido que intervenir activamente. De hecho, ahora estamos en un proyecto piloto allí en Fornelos de Montes con una empresa de Holanda que ha desarrollado un microchip diminuto para colocarlo a la velutina y poder localizar los nidos.
Y bueno, es una tecnología revolucionaria que la vamos a implementar esta primavera. Ha tenido muy buenos resultados en Francia, Alemania, Inglaterra y esperamos que tenga un impacto, porque la velutina, cuando hablamos de cambio climático, sí, justamente el clima ha favorecido su expansión aquí y hablamos de más de 30.000 nidos de velutina solo en Galicia. Y se ha medido mucho el impacto que ha tenido en la producción de la miel, pero va muchísimo más allá. Bueno, ya hablamos de vidas humanas y en todo el tema de la polinización, un nido de velutina consume aproximadamente 1 kilo de insectos y esto tiene un impacto tremendo en toda la polinización. Entonces, pues sí, ahí estamos en este proyecto, implementar esta innovación para mitigar los efectos. Interesante. Marcos, vos, tedes un pouco este especial cuidado polo paisaxe, tedes este proxecto tamén un pouco de pastoreo, de paisaxe mosaico, etcétera, non? Na vosa produción e este espacio privado de interese paisaxístico, non? Nos podes contar un pouco máis como traballades nesta liña, digamos, a nivel da organización, un pouco como... Sí, muchas veces se habla siempre de compatibilidad de las acciones con el territorio, ¿no? Porque al final cuando uno se ve, bueno, eso se ve en estas jornadas, ¿no? Unas problemáticas tan complejas, ¿no? tan poliédricas, ¿no? Donde te puedes encontrar pues una parte ligada pues al despoblamiento, otra parte especies vegetales que no se corresponden, otra parte la falta de infraestructuras, falta de comunicaciones, etcétera, etcétera, todo eso que conocemos todo, que es lo que lleva a que finalmente la gente no habite en estos territorios y por tanto no se puedan custodiar como debería de ser, ¿no? De manera que pueden ser productivas para las personas y que se mantenga la naturaleza viva. Pues nosotros básicamente hacemos una cosa muy sencilla y es primero cuando tenemos una necesidad, cuando detectamos una necesidad a nivel empresa, a nivel productivo, por ejemplo, hablando de la parte de producción, otras veces son necesidades pues de mejora respecto a la propia finca, es decir, nosotros lógicamente donde aparece eucaliptos, pues nosotros no es una cosa que nos interese ni que nos aporte ni a nosotros ni a nuestro territorio, entonces lógicamente eso se retira, es decir, en una finca de esta también siempre hay mejoras que se pueden implementar y que así se hace. Un poco de ahí surge la figura del espacio privado internatural. El caso es que cuando se define un proyecto y se quiere que sea compatible, o sea, lo primero es que tienes que tenerlo alineado con tus objetivos como organización, lógicamente, pues si no carece de sentido estratégico y después hay que alinearlo con los objetivos específicos del espacio privado de interés natural. En este caso nosotros lo tenemos muy ligado al tema de aguas, conservación de la biodiversidad, etcétera. ¿Eso qué implica? Pues implica, por ejemplo, que tienes que mirar de que no haya, por ejemplo, a título fácil, de que no haya un momento de anidación en el sitio en el que tú estás haciendo unas obras, por ejemplo, por ir a una cosa muy tonta. Otra cosa, pues imagínate, pues no vas a segar la hierba en el momento en el que que sea un momento de polinización, ¿no? Quiero decir, son pequeños detalles que no en sí se puede decir que sean una guía, que sean un tal, pero sí que son pequeñas cosas que hacen que al final tú seas compatible con el medio en que te encuentres. Es muy difícil llegar a estos detalles porque muchas veces pues pasan desapercibidos, ¿no? En la vorágine de las cosas, de la burocracia, tener que quitar los proyectos adelante, acabar con los plazos, hacer cosas, pero yo creo que se pueden integrar y se deben de integrar. Entonces es un poco lo que hacemos diferente al resto de empresas, yo diría que es eso. Pero entiendo que fixechedes como un estudio dos posibles impactos que podía ter a vosa produción no voso... Sí, o sea, e a partir de aí tedes como unhas liñas de traballo ou organizades a producción. Sí, tenemos varios estudios hechos a lo largo de los años. Empezamos en su momento
ya con el Grupo Naturalista Hábitat haciendo inventarios de biodiversidad, entiéndase aves, incluso en tema de suelos, ¿vale? O sea, nos movimos al principio por ahí, después poco a poco la cosa va evolucionando, empezamos con el tema de cajas nido y de mirar, bueno, pues todo esto que haya, bueno, acciones concretas que intuitivamente piensas que sí que mejoran la biodiversidad, porque aquí muchas veces se trata de que intuitivamente veas que funciona, ¿no? Entonces, pues empiezas por ahí. Después, claro, se articula el espacio privado de interés natural como una cosa muy lógica en nuestra empresa, en el sentido que nosotros somos una empresa que queremos poder realizar nuestra actividad de transformación, poder continuar aportando valor, fijando empleo en el rural, atrayendo pues consumidores, atrayendo gente al rural, que sigan visitándonos, que la gente nos vea y que vea el modelo que nosotros planteamos con la empresa. Y una vez visto qué es lo adecuado para los objetivos estratégicos de la empresa, ahí sí el espacio privado de interés natural cobra una importancia grande, porque es una figura pública que da acogimiento a las necesidades que nosotros detectábamos en ese espacio. Para declarar ese espacio de interés natural, lógicamente hay que hacer un estudio muy importante, tanto a nivel de inventario como a nivel de medidas y propuestas de conservación. Aparecen, pues lógicamente, una serie de hitos que hay que controlar a lo largo de los años, con objetivos claros. A título de ejemplo, pues nosotros, antes era patrimonio natural, la antigua conservación de la naturaleza. Nosotros, cada vez que hacemos un proyecto o hacemos una obra de cualquier tipo, una mejora, una actuación sobre el territorio, informamos al Patrimonio Natural Conservación de la Naturaleza. Eso no es es una cosa que nos pusimos nosotros como un seguimiento a nuestra actividad, una garantía. ¿Y os genera, digamos, distorsiones? Me refiro, é algo que obviamente ese investimento que facedes, non, ao final, en ter todo isto implementado, non? Como transformades, digamos, en valor empresarial, digamos... Hasta ahora no hemos tenido problema, porque ya te digo que está muy alineado con lo que nosotros hacemos. Es decir, una parte importante del espacio de interés natural es que sea compatible con la transformación, que es lo que justifica que exista una actividad y, por tanto, que exista esa custodia del territorio de ese espacio privado de interés natural. Es decir, hace falta tener una actividad para poder sostener todo ese territorio, ¿no? Entonces, en ese sentido, pues, está bien articulado. Nunca hemos tenido ningún tipo de problema por el hecho de estar en un espacio de interés natural, y animamos a cualquiera a que lo haga. Muy bien. Nada, Marga, vos sodes así un pouco diferentes, non? Porque eles, son máis produción primaria, non? Pero vos tedes unha primaria con innovación, obviamente, calquera dos casos, pero vos sodes máis unha empresa per se, non? De innovación, non? Que digamos, desenvolve, pois neste caso, variedades, semillas ou que sea, para transferir o sector, non? Como traballades nesa transferencia ao sector e un pouco como é o voso día a día para transmitir, digamos, este traballo ao sector e que teña impacto, digamos, na sostibilidade e nestes temas que estamos a falar hoxe aquí? Aí para nós o fundamental é a comunicación, non? Independentemente de que difundimos todos os traballos que realizamos e as investigacións nas que estamos involucrados en redes sociales e tamén a través de xornadas divulgativas na que hai un pouquiño máis de relación cos asistentes, intentamos tamén involucrar a todos os actores da cadea de valor, pois comunidades de montes, empresas forestais, particulares, asesorías tamén agrarias, porque nos parece que eso é interesante para non traballar, digamos, de costas á realidade, non? E logo tamén intentamos demostrar o impacto económico positivo que esas variedades que desenvolvemos ten no sector, porque pensamos que solamente a través do retorno económico podes conseguir, pois, o mellor atraer a población
pois para desenvolver esa actividade. E se atrae esa población, pois teis cuidado do territorio, se teis cuidado hai sostenibilidade. E todo eso pode revertir en xenerar un ecosistema económico que faga que poda seguir invertindo en investigación, mellorando. É dicir, que sempre pensamos que a prioridade é que non solamente desenvolver variedades porque sí, porque pode ser interesante tamén, pero sí que o impacto na sociedade sea positiva e no territorio sea positivo e entonces pois así atraemos tamén ao sector primario hacia eles, non? Nos colaboramos tamén activamente cunha empresa que se creou fai pouco, Sementares, creo que a coñeces, que tamén ten ali o laboratorio en Cultigar. Sementares naceu para poñer en valor as semillas hortícolas galegas que estaban almacenadas nos barcos de sermoplasma de entidades públicas. E, pois parece que isto foi moi ben recibido polo sector, non? Porque é unha maneira de recuperar as súas variedades tradicionais que eles coñecen moi ben, pero que non se podían producir porque non había unha empresa certificadora e que garantizara que estaban libres de enfermidades, que correspondían á variedade que se decía que era. E entón, eso tuvo moita acollida e creemos que é unha maneira de desenvolver tamén o territorio, o patrimonio natural, incluso cambiar un pouco a paisaxe agraria galega, non? A recuperación de variedades tradicionais. Sí, como sabes, desde a Fundación tamén sempre apoiamos moito todo este tema da recuperación de variedades, non? E obviamente foi unha boa noticia a creación desta empresa multiplicadora porque, digamos, sempre o problema estaba aí no que ti dis, non? Non hai ninguén que multiplique as semillas, que poda facer de un modo pois libres de virus e tal, e todo isto, non? Entón, saludamos moito esa iniciativa, aínda que a mí sempre me parece que hai como moitas barreiras todavía como administrativas, legales, como que a legislación, non, é un pouco tortuosa, non, en todo este camiño do registro das variedades e de poder transferilas ao campo e que verdadeiramente se podan utilizar dun modo máis libre, non? Non hai aí un está pouco todo moi regulado, hiperregulado, diría eu, moi legislado, que non digo que sea malo, non? O sea, é verdad que hai que controlar, hai que legislar, pero a burocracia a veces nos come. O sea, non deixa evolucionar, non deixa traballar, que eso chegue, que podas ver que avanzan os proxectos, que a veces quedan parados por trámites administrativos, non? Entonces, sí, eso é unha pena a veces, a verdad. No vosso caso, Melisa, cales son as principais dificultades que atopades xa fora da velutina ou da propia produción, digamos, para desenvolver o voso proxecto nun área rural con territorio bastante abandonado, penso eu, non? Esta zona de Fornelos de Montes, do interior de Pontevedra, non? Que o coñezo ben, non? É unha zona onde a agricultura, a gandeiría desapareceu bastante, non? Sí, en el pasado fue... E digamos que ahora son áreas, pois eso, con bastante abandono, que arden tamén, non habitualmente, pero cada certos anos, e donde hai, digamos, non sei, a mellor para producir mel é positivo, que non haxa, pois isto non está rodeado de empresas que utilizan fitosanitarios, etcétera, pero non sei se atopades dificultades de estar nun territorio así ou digamos, cales son os principais problemas para desenvolver o vosso proxecto. Igual é algo da comercialización, de adquirir escala, de poder ter, non sei. Sí, en efecto estamos en una zona muy castigada por la despoblación. Antes, cuando el profesor Rubén también hablaba, me sentí identificada porque yo vengo de Venezuela y me instalé allí. La media de mis vecinos es de 75 años para arriba. El año pasado nació mi hija y hace 30 años no nacía un bebé en ese pueblo. Y claro, tuvimos, sí, es cierto, una fortuna porque, claro, tenemos como todo el territorio para nosotras. Desde el inicio trabajamos de la mano de la Comunidad de Montes, que se mostró muy favorable al proyecto, y tenemos 2.600 hectáreas allí, casi para nosotras, y las abejas libres de cultivos intensivos o pesticidas y todo esto. Entonces es un monte casi virgen. Dificultades, claro, nosotras en
nuestro modo de trabajar, o sea, es una empresa muy pequeña y, claro, respetamos mucho el ciclo natural de las abejas, ubicamos los apiarios en zonas donde tenemos manantiales, a veces de difícil acceso, buscando no intensificar muchas colmenas en un punto. Entonces, claro, esta forma de producir tiene sus costes. Producciones más limitadas y a veces una de las grandes dificultades es, claro, tenemos un producto de muy alta calidad porque ha sido, bueno, nuestra miel ha sido premiada, de verdad que... Y en general las mieles en Galicia son de muy alta calidad y esto es debido al territorio que poseemos, pero a veces en competitividad, como ahora lo saben, por ejemplo, tratados como lo de Mercosur, que no es que todo sea malo, pero ya la Unión Europea avanzó que, por ejemplo, la miel va a tener efectos en estos tratados, porque bueno, nos entran miles de toneladas de miel de Argentina a un precio promedio de 1,80 € por kilo a granel. Y claro, a veces el reto está en demostrar a ese consumidor final, diferenciar, ¿no?, lo que es una miel local, lo que es una miel que viene de fuera. Entonces, sí que nosotras creo que, bueno, al ser una pequeña empresa en nuestro territorio, nos conocen bien y también trabajamos de la mano porque al tener tanto abandono, el turismo rural es lo que más se desarrolló en los años recientes. Entonces, lo que es la restauración local, las casas de turismo rural están muy contentas con nuestro proyecto porque ha sido como, wow, ahora volver a tener ese producto. La apicultura fue parte de la tradición de estos pueblos, pero se fue abandonando también y hemos rescatado esa tradición y bueno, creamos esa sinergia a nivel muy, muy local. Nuestro consumidor es muy fiel, pero claro, vamos a ir creciendo más y el reto va a estar en eso, en que detrás de un bote de miel no solo hay... O sea, detrás de un bote de miel hay biodiversidad, hay todo un trabajo detrás, hay mucho más. Entonces, a veces, bueno, comunicar y trasladar eso es difícil. Muy interesante. Tú introducías o tema de Mercosur, ¿no?, que está tan en boga estes días cos gandeiros que están facendo cortes de autopistas, de estradas, etcétera, non? E hai, digamos, moito debate, non, neste ámbito, non? Que bueno, que se só favorece os modelos máis industriais, que pode ter repercusión nos pequenos proxectos e tal, non? Pero, bueno, estamos tamén nun mercado que internacional, libre en gran parte e bueno, hai cousas que é difícil, digamos, que desde Galicia, digamos, podamos intervir realmente, non? En parar o acelerar estes... Sí, quería añadir que, bueno, no todo es malo. Por ejemplo, claro, en el mundo de la apicultura en los últimos años hubo una lucha en cuanto a un etiquetado transparente y eso sí que se logró. Y a partir de este verano, en julio de este año, entra en vigor una ley en cuanto a un etiquetado más claro de la miel. Y esto va a ser que... ¿En qué sentido? Como... O sea, un bote de miel ahora... sea de donde lo compres, va a tener los porcentajes, porque antes veías como, bueno, era de producción de España, China, Argentina, pero sin mostrar los porcentajes. Entonces ahora entra en vigor, tiene que mostrar el porcentaje, si es 80% de China y tal vez va a tener un 2% de España, y también el tamaño de la letra si la mayor procedencia tendrá que estar de primero en la etiqueta. Entonces, claro, esto en proyectos como el nuestro, que es 100% gallego, la miel, pues va a haber una diferenciación clara en el etiquetado. Ok. Marcos, ¿qué líneas ves ti de futuro, digamos, o en qué estás pensando, digamos, internamente de cara a traballar a consolidar estas medidas que teñen que ver co
coa adaptación, o cambio climático, etcétera. Tedes algún proxecto, digamos, en camiño ou... La idea que tenemos en estos momentos pasa por, punto uno, seguir manteniendo las medidas que tenemos. En ese sentido, pues eso, pastoreo rotacional, por ejemplo, pues una finca se divide en 4 partes, se van cambiando los animales de parte a lo largo del día dentro de la propia finca para que no haya un sobrepastoreo en esos puntos y tal. Todo ese tipo de cosas las vamos a seguir manteniendo. El tema de cajas nido y tal, bueno, tenemos un 80% de éxito en anidación. Vamos a seguir manteniéndolas y seguir avanzando en ese sentido y tal. Y esto es un poco el tema de biodiversidad y además una carrera a la constancia. Es decir, es un premio a la constancia. O sea, tú tienes que estar corriendo hacia el mismo punto. En el momento en que te desvíes, probablemente pierdas una gran parte del trabajo hecho, porque lo que siempre se estudia de ecosistemas, ¿no? Es que cuando los ecosistemas tan sensibles, y siento decirlo, pero el rural gallego es un ecosistema sensible a día de hoy, entendido como ese mosaico tradicional a nivel paisajístico de que habla, esa biodiversidad, a nivel de que de una finca al vecino, la biodiversidad no tiene que ver uno con el otro porque cambia el ecosistema en sí, quiere decir que se crea un microespacio en el cual pues en una finca se aplican productos diferentes, etcétera. Entonces eso va cambiando. Entonces, en ese sentido, una carrera hacia continuar por el mismo sitio está bien. Todos nuestros proyectos de aquí en adelante van a estar alineados con el espacio privado de interés natural y después, lógicamente, pues crecimientos habituales, como puede ser pues energías renovables y locales. Por ejemplo, es sencillo. Agua, lógicamente, viene procedente de la propia finca. Seguir, según vaya aumentando la actividad, aumentar lo que es en este caso, la depuración de aguas para que vaya, vais a ampliar la planta de producción, perfecto. Sí, vamos a ampliar la planta de producción que se encuentra dentro del espacio privado de interés natural. Es plenamente compatible con el mismo. Y así es como aparece. En este caso un tema de mejora de eficiencias, ganar espacios y tal, porque realmente son necesarios para los niveles de actividad que tenemos, y es un crecimiento en forma de edificio y de actividad dentro del espacio privado de interés natural, que en este caso no implica, por ejemplo, aumento en un tema relacionado con efluentes, con aguas y demás. Es decir, no existe un mayor uso del territorio, pero sí que existe un mayor aprovechamiento del territorio. Quiero decir, como es lógico, ¿no? Y por ahí vamos a seguir dedicándonos a lo nuestro, a conservar el pequeño mundo en el que nos encontramos, intentar que, lógicamente, más allá de ese pequeño mundo de nuestras 200 hectáreas, pues el modelo pues vaya creciendo todo lo que se pueda, de conseguir que los proveedores, como se hace hasta ahora, que los proveedores sean locales, que haya tejido industrial en Galicia, que haya tejido de mantenimiento, de conservación, empresas como estas dos, que son proyectos súper loables, muy útiles para el rural, pues lógicamente que podamos incorporarlos. Nosotros nosotros tenemos nuestras colmenas, lógicamente nosotros queremos incorporar e incorporamos árboles de base pues que sean autóctonos, pero lógicamente adaptados a la climatología actual, etcétera. Entonces, yo creo que esas son las líneas por las que seguiremos, porque claro, es un recorrido muy largo. Muy largo. Muy bien, muchas gracias. Y vosotros, Marga, un poquito qué líneas tedes así a futuro, non sei. Vos tamén estabades con placas solares, por certo, tiñades algúns problemillas, non? Sí. Como para ampliar, me decías, por la falta de espacio que tiñades. Sí, pero as placas solares están colocadas. Vale. Afortunadamente, porque é verdad que no laboratorio un dos inconvenientes que temos é o alto consumo de electricidade, non? E entonces queríamos sempre era, pois como necesitamos incidir aí sobre eso, e agora pois con esta enerxía pois máis sostenible, pois pensamos que esa parte a vamos a mellorar, non? Sí, é verdad, porque estábamos entre Augas de Galicia, a autovía, a orientación non podía ser cara non sei foi complicado, pero afortunadamente, cando hai moitas mentes pensando xuntas, ao final se atopan solucións. Entonces, sí, sempre
a idea é seguir traballando na sostenibilidade non solamente interna, sino tamén dos nosos proxectos cos que traballamos. Últimamente, e creo que vai a seguir así a liña, é traballar moito con especies forestais, non? Na selección e millora, que é increíble que non houbera ningún proxecto de selección de carballo galego, non? Que o iniciou precisamente a Fundación Juana de Vega con Lourizán, e eso pois estamos continuando ese proxecto que é moi interesante e que cada día nos vai aparecendo como novas cousas, non? Porque ahora vimos, ademais da selección para con fines forestais, tamén estamos vendo a calidade da madeira, porque a madeira de carballo tamén é moi interesante, das millores do mundo para utilizar en tonelería, sobre todo para whiskies e licores, e claro, aquí non se está explotando, e noutros países sí están explotando esas cualidades diferenciadoras, non? Estamos analizando esa composición química e por que non ter plantacións no futuro destinadas para ese fin, non? Pois... Moi ben, moi interesante. Non sei se queres decir algo máis, porque creo que xa estamos fora de tempo sobre os vosos, digamos, plans a corto plazo. A corto plazo este año ampliar. Estamos ahora este invierno buscando nuevas locaciones en la sierra para explotar otro tipo de miel. Ahora mismo tenemos una miel de silva muy demandada. La producción es limitada, pero... expandir a otras mieles monoflorales y bueno, este año va a ser eso, abrir nuevos apiarios en el monte comunal. Pois nada, non hai tempo para preguntas, temos ahora o café, pidevos un aplauso para estes 3 proxectos maravillosos e continuamos despois do café. Gracias por estar aquí. Gracias. Gracias.
Canal 1, 1, 2, 3, Canal 1, 1, 2, 3, Canal 1, 1, 2, 3. Hola, sí, Canal 1, 1, 2, 3. Cambio fuera.
you calm me, do you feel alone? I know that you miss me, but you are so dumb. You know that I'm here, come when you want. You know I'll always pray for your little boy. I know, yeah. I know that you miss me. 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 I know that. Vamos entrando, por favor, sentándonos. You know that I'm here, come when you want. So let's start. Vamos comenzar de novo. Benvidos despois desta pausa café, que imos aí un pouquiño mal de tempo, pero vamos a intentar recuperar. Moitas grazas a todos por estar aquí outra vez de novo. Se vos podedes ir sentando, por favor. E grazas tamén á xente que nos está seguindo online, que, bueno, ten que ir un pouco acomodándose aos nosos tempos aquí. Vale, pois despois da primeira sesión vamos pasar xa ás sesións que son máis puramente de presentación de actividades do proxecto Down to Earth. En concreto, ahora mismo vamos pasar a esta presentación do informe conxunto do terceiro ano de traballo do proxecto Down to Earth. Aquí, por explicarvos moi brevemente, estes informes conxuntos son, digamos, como a ferramenta principal que temos no proxecto Down to Earth para intentar destilar un pouco as aprendizaxes do noso intercambio de experiencias e transformar esas aprendizaxes en recomendacións que despois se poden as distintas rexións socias ou incluso outras rexións de outros países con desafíos semellantes poden incorporar, non, para mellorar as súas políticas públicas destinadas a abordar un pouco estes desafíos dos que tanto falamos xa pola mañá, non? O desafío demográfico, o cambio climático e a interacción entre eles. Entón, para presentar este informe conxunto, que, como dicía, bebe un pouco desa análise regional que se fixo nas 6 rexións participantes no proxecto Down to Earth, e que despois foi, digamos, comparada e procesada en conxunto polos compañeiros da Universidade de Patras e por nós aquí na Fundación Juana de Vega para producir este informe final. E hoxe temos aquí con nós probablemente as dúas persoas que mellor coñecen ese informe, xa que son os autores principais. Vamos comezar con Constantinos Antonopoulos, que representa a Universidade de Patras, e despois presentará a segunda parte para centrarse xa máis nas recomendacións específicas que incluímos no informe o meu compañeiro Francisco García da Fundación Juana de Vega. So, Constantinos, when you are ready, you can go and start. Comezamos. Moitas grazas, non sei se me oe.
Ola a todo o mundo, é un placer estar aquí en Galicia, da que oímos falar tanto durante estes 3 anos de estudio e de traballo tan intenso neste proxecto que realizamos en conxunto cos nosos compañeiros. Ben, eu participei no proxecto Down to Earth desde o comezo, a partir, da invitación á Universidade de Patras de que se iniciasen eses contactos, e nestes poucos anos viñemos realizando un esforzo coordinado entre as 6 rexións que participan no proxecto. E creo que é moi importante sinalar isto e chamar a atención sobre a importancia de observar estes riscos climáticos e medioambientais e todo o que ten que ver con acción climática e ver como todos os efectos afectan cada vez máis a sostibilidade das rexións e a xestión de todo o que ten que ver con a gobernanza que afecta ao territorio e a todos estes riscos e eses sistemas que de alguna maneira dan soporte e apoio a todas estas etapas de transición ou que poden tamén presentar obstáculos para non poder traballar de maneira tan efectiva, por así dicilo. Dentro deste marco, nos 3 primeiros anos do proxecto, realizamos unha análise dos factores ambientais e do seu efecto nas rexións. Isto levounos a un informe, hai tamén gráficas informativas na nosa páxina web que se poden consultar. Isto é o que se fixo no primeiro ano. No segundo ano, no informe, o que fixemos foi analizar un pouco que pode dar apoio aos novos gandeiros en relación con estes temas e con o noso segundo componente de traballo. E agora estamos no terceiro ano de traballo en que falamos do componente final que ten que ver coas leccións aprendidas e con como mellorar a xestión forestal, etc., para poder facer fronte a cuestións de cambio climático e conseguir unha certa mitigación. Para min, como cidadán que procede da parte occidental de Grecia, para moitos dos demais representantes, todas as presentacións desta mañá con respecto a como se fai fronte ao impacto de todas estas amenazas que supoñen os lumes forestais, por exemplo, é especialmente importante. Temos que aprender a como xestionar todos estes riscos. Dentro do noso proxecto, creo que podemos ver bastante o potencial en cuanto a adaptación regional e tamén o apoio institucional e o traballo comunitario que se veu realizando e como isto, cunha boa utilización dos instrumentos políticos e coa participación e activación de comunidades puderon ser de gran soporte e apoio. Creo que unha das fortalezas do proxecto precisamente reside nisto. Creo que todo o mundo está de acordo en que temos que encontrar maneiras, iso sí, de seguir camiñando cara adiante e manter a fortaleza destas asociacións e destas colaboracións. Nos próximos días, sen dúbida, teremos oportunidade de debater sobre como avanzar nisto. Ben, vou pasar rapidamente as diapositivas que preparamos con respecto a este informe para dar un pouco unha idea. O informe completo está disponible online, aí podese ver todo o material con tábuas, análises e demais, pero por facer un breve resumo, quero simplemente empezar dicindo ou falando un pouco do importante que é esta acción climática. Como dicíamos, este ano é o momento en que estamos neste punto en que non falamos tanto de riscos futuros, senón de en nestes momentos actuais toda a presión material, social e estructural que afecta a zonas rurais en Europa. Neste informe deste ano terceiro falase de actividades de xestión do territorio rural e a agricultura que de alguna maneira se están expoñendo enormemente, pero que son centrais estratéxicamente para a adaptación e a mitigación. Os gandeiros desenvolven un papel fundamental a este respecto, todo o que ten que ver cos xestores do territorio, tamén a nivel de gobernanza local e de todo o que ten que ver con procesos de adaptación. Ademais de activación real e desta participación, hai outra serie de capas que compre sinalar, como, por exemplo, todo o que ten que ver coa gobernanza, que un pouco explica como todo isto se traduce, que fala un pouco da adecuabilidade das formas institucionais, por así dicilo. Creo que temos pequenos exemplos das 6 rexións de como houve procesos de adaptación un pouco diferentes, marcos, digamos, e distintos niveis de capacidade en determinadas áreas centrais, algo que se explica pola diversidade de contextos nestas rexións. O proxecto, iso sí, creo que nos dá unha visión moi interesante sobre como cada unha das rexións buscou activar todos estes procesos e adaptarse a estes riscos de cambio climático e xestionar tamén cuestións relativas á poboación.
Hai rexións no consorcio que teñen determinadas especificidades, determinadas presións, outras que teñen outras. Hai esta diferenciación territorial, digamos que a situación non é única e igual para todas partes, polo tanto as medidas tampouco deben ser dese estilo, pero en xeral creo que o marco que se está desenvolvendo ou os marcos que se están desenvolvendo e activando de forma activa encaixan bastante ben coas diferenzas entre estas rexións. Despois Fran vai nos dar un poquinho máis de detalle a respecto disto. Está tamén a cuestión de todo o que ten que ver coa capacidade, con temas de participación, de involucrar as persoas, de conseguir un liderazgo e unha apropiación local do proxecto para conseguir adaptarse, mitigar, etc. Non vou entrar en demasiadas explicacións teóricas, estes materiais están disponibles en liña, pero buscamos unha especie de enfoque conceptual que nos permita utilizar perfiles de risco, por así decirlo, un pouco como lente analítica. Vemos exemplos, os perfis inclúen incendios, sequías, inundacións, etc. De algunha maneira, todo isto leva a distintas relacións institucionais e relativas á utilización de instrumentos. E de aí xorde toda a busca tamén de financiamento que busca facer fronte a estas necesidades. Vemos unha diferenciación tamén un pouco en termos do marco xurídico que existe para a maioría das rexións. Vemos que hai certa diferenza nas abordaxes e que algunhas encaixan mellor nunha situación regional ou noutra. O que vimos tamén foi unha especie de lógica que nos fai pensar en que temos que pasar dunha abordaxe, digamos, igual para todos, a outra que, de algunha maneira, teña en conta as cuestións sistémicas que afectan a cada unha das rexións. Ver tamén como isto ten certo impacto a nivel europeo. Así que creo que imos ter que cambiar de cara a pensar ou a un sistema que integre todos os riscos e que observe cuestións como ese entorno multirrisco, actores, instrumentos e ferramentas, sistemas de gobernanza e os procesos de aprendizaxe tamén un pouco para ver como catalizar ou como innovar coas políticas que temos sobre a mesa e buscar un pouco tamén que novas políticas poden xurdir e que poidan resultar críticas para un pouco atopar a abordaxe adecuada en canto a políticas implementadas, intervención con respecto a cuestións concretas, etc. Unhas palabras sobre todo o que ten que ver coas políticas europeas. Temos moitísimas directivas marco ou marcos europeos, como, por exemplo, tivemos en conta ou analizamos todas as medidas da PAC de 2023 a 2027. Está tamén a Estrategia da Unión Europea sobre a adaptación ao cambio climático, a Estrategia Forestal de biodiversidade do solo, todo o que ten que ver con utilizacións do solo e cambios de uso, silvicultura, zonas rurais, renovación xeneracional. Todas elas, de alguna maneira, interactúan con o noso proxecto e teñen algo que ver e influen, de alguna maneira, nos nosos informes. Todos estes regulamentos, marcos regulatorios, etc., xorden do nivel europeo e, de alguna maneira, permiten un pouco ou trazan unha liña de base na que funcionar a nivel regional. O que vimos tamén foi certa variación en termos de como cada rexión trata ou se achega a este problema. Ás veces temos marcos legais que son máis vinculantes, creo que este é o caso, por exemplo, de Galicia, con toda a legislación sobre revitalización do rural, toda a estrategia que hai aquí. Hai outro tipo de medidas que teñen máis que ver con integración de ordenación territorial, verémoslo no caso de Alemaña. Temos tamén cuestións que falan da capacidade de apoio e de asesoramento. En Eslovenia, por exemplo, con ese apoio a gandeiros, etc., que se nos explicará despois. E sistemas tamén un pouco que teñen máis que ver con evaluación e con feedback para ver que tal funcionan estes mecanismos e como se poden mellorar. Temos, pois, digamos que certas rexións onde unhas están máis orientadas a funcionar con ese marco máis vinculante, máis forte, onde se cadra están
bueno, pues sobre a mesa tamén cuestións relativas á capacidade ou ás competencias que se teñen nesas rexións para conseguir determinadas cuestións. Temos outras rexións que funcionan máis, digamos, dunha maneira programática, a través de financiamento ou de buscar determinados obxectivos que son claves para lograr, un pouco que está máis relacionada todas as actuacións con ese financiamento. Hai un pouco esta separación na que imos intentar traballar un pouquiño de maneira conceptual para ver a onde nos levan os casos finais. Este cadro explícanos un pouco precisamente isto, esta cuestión da diferenza entre a gobernanza máis baseada no vinculante en textos estratégicos a nivel político e outros máis, ou unha gobernanza, digamos, máis centrada e máis dirixida cara a determinados programas e situacións. É o caso de Grecia Occidental, por exemplo, onde temos un programa operativo onde se buscan tamén traballar sobre determinadas estrategias de adaptación climática. Estes marcos teñen que funcionar con outras iniciativas guiadas ou sobre a base de programas e que teñan tamén que ver, por exemplo, coa CAP, co Programa Nacional de Desenvolvemento, etc. E isto permítenos crear, digamos, que unha abordaxe para traballar desta maneira, pero tamén certos problemas de coordinación aos que temos que facer fronte. Ben, simplemente por explicar isto, aquí vemos un pouco os principais riscos e problemas que afectan a cada unha das rexións. Os máis significativos que detectamos ata o momento, en Rumanía, por exemplo, temos a seca agrometeorolóxica, que os colegas de Rumanía nos presentaron e nos describirán con máis detalle. En Gorenska temos cuestións que afectan a inundacións, pero tamén a perda de biodiversidade. Hai determinadas zonas de pasto alpinas, por exemplo, ali fomos encontrámonos e reunímonos con persoas que, por exemplo, poñían sobre a mesa cuestións que afectan a como están cambiando as súas paisaxes, como isto afecta as actividades nas que se involucran, etc. Respostas institucionais, por exemplo, que teñen que ver con como introducir a legislación europea. Digamos que é un proceso un pouco continuo en termos de ver como as comunidades e o goberno eslovenio se adaptan á situación actual coas ferramentas das que dispoñen. En Grecia Occidental temos moitísimos incendios forestais, vímolo este ano, pero xa levamos vendo durante moitos, lumes forestais que levan afectándonos de forma moi intensa e con consecuencias realmente serios. É unha zona esta onde necesitamos marcos máis, digamos, adaptativos que nos permitan colocar, digamos, o noso terreo nunha boa situación en canto a prevención, etc. En Campobasso, o estudo puso sobre a mesa os esforzos, sobre todo, que se realizan teñen moito que ver con eses desprendementos de terra e con como funcionan todo o que ten que ver cos servicios de acción civil, como responder. Estánse adoptando moitas medidas en traballo cos grupos de acción local, o que implica un traballo moi forte con representantes, comunidades locais, con gandeiros, agricultores, que de alguna maneira buscan presentar intervencións adecuadas para traballar a nivel de xestión, detección de riscos, etc. E aí tamén están sobre a mesa cuestións como despoboamento e demais. Cuestións, de alguna maneira, que buscan mellorar a vida a nivel local. En Neckaralb, en Alemanha, está sobre todo o risco de inundación sobre a mesa, algo que se fai fronte bastante ben co seu propio marco. Aquí vemos ese análise de puntos fortes, de debilidades, oportunidades e amenazas, ese análise DAFO. Vemos aquí un pouco o resumo. Antes de implementar, de feito, a nosa metodoloxía, sempre traballamos en base a estes puntos que nos permiten xerar de distintas categorías de intervención, un pouco para mapealas sobre a base dos recursos regionais. Daí saen un pouco estes puntos fortes, esas debilidades, etc. Aquí vemos algúns exemplos. Todo isto sai tamén un pouco de analizar as políticas, digamos que neste informe vemos moita concienciación tamén por parte das persoas, e facer esta análise DAFO permítenos un pouco analizar todas as prácticas que vemos en todo o consorcio e ver un pouco como
podemos traballar con eses puntos fortes, cos débiles tamén, as debilidades no informe, sen dúbida, falouse pois moitísimo dese declive poboacional e demográfico, desas cuestións, por exemplo, da falta de participación e involucración da xente máis nova, tamén cuestións relativas a estruturas gandeiras. E tamén están, como vemos aquí, ameazas, pois como, por exemplo, estas cuestións climáticas cada vez máis extremas, o impacto de lumes forestais, ondas de calor, e de alguna maneira detectar estas amenazas permítenos prestarlles atención na escala adecuada. Para resumir, o que temos ante nós non é que nos falten estrategias ou financiamento, o que si temos é como certos atascos cos que temos que traballar. Necesitamos máis mediación entre o nivel político e o nivel gandeiro, agricultor, vémolo en todas as protestas que está vendo por toda Europa. Vemos tamén problemas en canto á eficacia no que ten que ver con manter entornos rurais, paisaxes, etc., o cal nos fai pensar que temos que avaliar e facer intervencións centradas en como facer fronte a estes problemas. Nós, por exemplo, na casa, pois creo que os sistemas de asesoramento e de consulta poderían funcionar de maneira moito máis eficaz. Está tamén a cuestión de coordinación territorial a todos os niveis, entre varios territorios, dentro dun mesmo territorio e a distintas escalas, algo que tamén temos que analizar. De alguna maneira, temos tamén que pensar en que, se non hai unha responsabilidade en canto a soporte, en canto a adaptación, temos que actuar da maneira adecuada. Evidentemente, cando hai mecanismos, está ben, pero cando non os hai, cando eles fallan, pois temos que buscar tamén a maneira de involucrar a poboación local de alguna maneira. E con isto termino a miña parte da intervención. Espero non ter utilizado demasiado tempo. Paso a palabra ao meu compañeiro. Moitas grazas, Constantinos. Buenos días, gracias pola vosa atención e gracias a Constantinos pola presentación. Pola miña parte, imos a seguir unha estrutura moi lóxica, que é a mesma que ten o informe. Constantinos fixo esa presentación de, digamos, ese contexto, non, digamos, a nivel regional, e pola miña parte, pois, basicamente sería analizar as boas prácticas, que leccións extraemos dese análise e despois, posteriormente, que propostas de mellora as diversas rexións foron propoñendo para ese informe. Aclarar que non vou facer unha presentación das boas prácticas en sí, porque logo a continuación temos unha mesa específica para iso, e en ese sentido que imos facer unha lectura un tanto transversal do que fomos vendo nas boas prácticas que as diversas rexións foron enviando. Ben, nese sentido, o primeiro sería ver que é unha boa práctica no contexto Interreg. Nese sentido, boa práctica é calquera acción, calquera proxecto, calquera política que ten uns resultados positivos e eses resultados que sexan medibles. É dicir, non nos sirven, en este caso, proxectos de investigación que non son aplicados. Temos que ter resultados directos no territorio e teñen que estar validados. Esas prácticas teñen que estar validadas no territorio. Teñen que ser, ademais, transferibles. É dicir, non poden ser proxectos estrella, non poden ser casos de éxito que despois non podemos replicar en outro contexto ou en outra condición. Nese sentido, tamén teñen que ter unha función relevante non só na súa incidencia territorial, sino tamén en influenciar a eses marcos nos que se insiren, é dicir, influenciar esas políticas públicas coas que operan. E, en certo modo, deben responder, digamos, por decirlo de unha forma coloquial, as preguntas xornalísticas, non? Que se fixo, como se fixo, quen o fixo, por que o fixo e para que o fixo. Bueno, de fondo vemos algún resumo desas boas prácticas que foron analizadas. Como decía, no marco de Interreg, unha boa práctica non é un proxecto illado. Ten que ser unha experiencia xa implementada que contribuya de alguma maneira a esa mellora das políticas e ten que ter tamén esa colaboración coas administracións públicas. No caso específico do noso proxecto, do Down to Earth, ademais, esas boas prácticas se interpretan como respostas territoriais a eses riscos que se foron presentando ao longo da mañá, con foco específico en eses xestores, en que son os protagonistas desas boas prácticas.
Ben, para iso, un dos retos que tiñamos, lóxicamente, era atopar un mínimo común denominador entre boas prácticas de rexións moi diversas, non? Como se foi presentando por parte de Constantinos. En ese sentido, o reto, como dicía, era atopar un modelo de análise, unha metodoloxía que nos permitise agregar, que nos permitise atopar homoxeneidades, patróns de comportamento específicos en cada territorio. E non pretendíamos caer en ese determinismo xeográfico, non aproveitando que hai xeógrafos na sala, no sentido de xustificarlo todo porque somos rexións diferentes. Non, eso non nos servía. Tiñamos que buscar un modelo de análise que nos permitise establecer o que temos igual e do que non temos igual, pois extraer aprendizaxes para poder correxilo. Nese sentido, o modelo escollido fundamentase en esas 6 dimensións que vemos en pantalla, un pouco con un doble objetivo. Por un lado, como decía anteriormente, non? Capturar cal é a súa función territorial, cal é o impacto directo que esta boa práctica ten sobre o propio territorio e, por outro lado, entender o seu valor estratégico para a mellora das implementacións das políticas públicas. Lóxicamente, cada rexión enviou varias boas prácticas, entre 2 e 4, co cal temos un número amplo de boas prácticas a analizar e nos interesa especialmente ese doble impacto que comentaba. Non? Vemos, por exemplo, en canto a ese desafío territorial, pois, lóxicamente, que risco é o que está abordando, dende o punto de vista de lógica de intervención, como é a súa operatividade, que mecanismos utilizan para abordar ese risco, que tipo de innovación empregan. Logo faremos un apartado específico sobre isto, porque entendemos que esa innovación non pode ser desagregada, que ten que ser triple innovación. Como se alinea cos instrumentos e con ese marco operativo, non? Tanto da Unión Europea como das políticas públicas propias, porque non sempre se vai dar man en ese sentido, e cal é a súa relevancia estratégica de cara ao futuro para, efectivamente, poder replicalo e implementalo. Como decía antes, non nos vale de nada un caso de éxito que despois non podemos replicar. Non? Tamén advertir que o que se fai non é un enfoque de análise técnico, é dicir, non xulgamos, dende o punto de vista técnico, as boas prácticas. Damos por feito que son boas prácticas porque os socios de cada unha das rexións as escolleron por algo e nese sentido o seu criterio parecenos totalmente válido, pero nós non analizamos cal é o seu percorrido técnico, da mesma maneira que non facemos tampouco unha análise técnico-xurídica, non? É dicir, nese sentido, damos por bo que aportan nas dúas cuestións que nos interesan. Non? De cara ao proxecto, esta metodoloxía nos permite, como decía, establecer uns lugares comuns, ver en que somos iguais, en que somos distintos, como a solucións, como a problemas diferentes podemos empregar solucións similares e nese sentido nos pon unha base para despois chegar a eses obxectivos de identificar eses patróns comuns, fendas, barreiras e tamén esas palancas de avance, no? Que mecanismos podemos activar para avanzar na cuestión. Ben, a modo resumido, temos eses patróns que comentaba, non? Patróns entendidos como pautas de comportamento que de forma recorrente nos aparecían nos diversos informes regionais. Nese sentido, como comentaba antes, non? A problemáticas comuns, pois solucións compartidas, que sería un pouco a intención deste traballo. A grandes rasgos, e tamén comentando, non? Que, lóxicamente, un informe que pretendíamos que fose profundo, tentamos que fose máis lixeiro que outros anos. Espero que a profundidade acadáramos, o da lixeireza xa podo avanzar que non, porque nos quedou outra vez un documento amplo en ese sentido, e advertir non que aquí nunha soa slide vamos a tentar resumir cales son eses patróns ou grandes grupos de comportamento que atopamos nas 6 rexións. Non? Por un lado, esa innovación híbrida. Non? Como decía antes, temos que traballar sempre apoiados en 3 líneas estratégicas. Esas líneas estratégicas teñen que responder a unha tripla sustentabilidade. Ten que haber unha sustentabilidade ambiental, por suposto, ten que haber unha sustentabilidade social e tamén unha sustentabilidade económica. As prácticas máis eficaces que atopamos combinan tecnoloxía, xestión territorial, a gobernanza, que é algo do que a veces nos esquecemos, non? Compre lembrar que traballamos con territorios, traballamos con sectores productivos, pero traballamos tamén con persoas, non? E nese sentido, se nos falta algún dos vectores, pois dificilmente a interacción pode ser positiva. O risco como motor, non? Desgraciadamente, padecemos estes riscos climáticos e moitas veces actúan como detonante da resposta, non? Logo falaremos tamén algo máis disto, non? En función da rexión, pois iso poden ser lumes, poden ser secas, poden ser inundacións, poden ser varias á vez, etcétera, etcétera, non? O cambio climático xa non é
un elemento accesorio en ese sentido, non é un complemento ás estrategias, xa é o núcleo. Non? Estamos nun punto da historia, digamos, onde o cambio climático xa nos colleu. Non é algo que estemos prevendo de cara ao futuro. Xa ten que ser o núcleo das intervencións que propoñemos. Non? Temos tamén esas fendas no asesoramento, esas barreiras. Non? Todas as rexións precisan asesoramento técnico, melloras en esa transmisión de coñecemento, a fenda digital, non? Con moitos sectores productivos, con moitos sectores do territorio, precisase mellora na coordinación de formación e apoio e moitas veces temos a posibilidade de facelo e nos falta a coordinación. Non? Nese sentido, se queremos escalar estes casos de innovación, para non ficar no anecdótico, sí que temos que conseguir unha mellor coordinación deste asesoramento. Non? Vimos tamén que hai unha excesiva dependencia do financiamento público. Lóxicamente, creemos fondamente en esa colaboración público-privada, pode ser un motor de inicio, pero despois os proxectos teñen que tamén tirar por si mesmos, por decirlo dun xeito coloquial. E en moitos casos vense limitados á duración dos proxectos concretos, á duración dos fondos concretos. Nos, dende aquí, de Juana de Vega, tentamos sempre, cando temos un proxecto como este, que queden, digamos, unhas líneas de avance de cara ao futuro onde poder apoiar os resultados que vayamos obtendo. Pero frecuentemente vemos como esta falta de continuidade supón, esta intermitencia, pois supón que líneas de traballo que poden ser interesantes pois quedan aparcadas, digamos. Non? Por outra banda, pois lóxicamente, non? Igual que decíamos que o cambio climático xa é algo que chegou, a digitalización o mesmo, xa non é algo anecdótico que acompaña os proxectos, xa é unha base en sí de moitos proxectos. Non? Entón, traballar en ese sentido dunha forma sistémica con estes elementos digitais, con estas novas maneiras de facer, con estas novas posibilidades, ten que ser de aquí ao futuro pois unha base central das propostas. E un aspecto fundamental, non? Que é ese último punto, non? Enfocar as causas dende a raíz, non? Atender as causas estruturais, non quedarnos solo na parte sintomática. Non? Nos aquí en Galicia, por exemplo, e en relación a estes lumes territoriais que temos, pois, lóxicamente, co avance dos modelos de lumes que fomos tendo, non quedarnos só en solucionar esa febre que é o lume, sino atacar a esa enfermidade que é a falta de ordenación territorial, o abandono, o despoboamento, etc. Ben, como leccións claves extraídas de todo isto, un pouco a modo de resumo sobre esta análise das boas prácticas, basicamente unha idea central que é que a resiliencia territorial non depende de boas prácticas illadas. É positivo ir sumando numéricamente boas prácticas, pero temos que ir a aspectos máis estruturais, adaptarnos a cada territorio. A modo de resumen, esa innovación híbrida que comentábamos, esa innovación que sexa tecnolóxica, pero tamén socioecolóxica e institucional, adaptación baseada nos riscos concretos, esa inmediatez que nos dá a veces a necesidade pode ser un motor que nos empurre, non? A tomar medidas e decisións, e esas necesidades nas capacidades habilitadoras, non? En eses sistemas de innovación agraria, digitalización, etc. Sen elas, as boas prácticas pois quedarían nunha anécdota, nun caso meritorio, pero que non tería un maior recorrido, e por eso no esquema falamos de esa transferencia mediante esas 4 vías complementarias. Ben, por outra banda, a maiores das boas prácticas, cada unha das rexións enviaba o que son as propostas de mellora. Non? Cada rexión aporta unhas propostas propias, que son recomendacións estruturadas derivadas desas análisis previas, de todo o traballo que ten un informe previamente, e orientadas a reforzar eses instrumentos e ese marco no que se insiren as propostas e as políticas. Non? O objetivo é, claro, mellorar a súa eficacia, a súa coherencia e a capacidade de implementación nos territorios. Como vemos no esquema, dun xeito así un tanto esquemático, non? Precisamente, a idea central é avaliar a viabilidade real desas propostas que os socios nos facían. Non? Propoñer é positivo, pero tamén temos que aterrizar. Non? Aquí, frecuentemente, en moitos proxectos falamos desas matrices de impacto, non? Que nos gustaría que pasase e que creemos que pode pasar. E son dúas cousas distintas. Non? Entón, nese sentido, gustanos avaliar o que sería desexable e o que é posible. E en ese punto gris, digamos, é onde están as claves de intervención. E, por outro lado, tamén ver cales son eses escenarios de avance ou de estancamento. Ver cales son as oportunidades, cales son esas palancas de activación necesarias, como vemos no esquema, como pode ser esa gobernanza coordinada, innovación escala, etc., pero tamén ver cales poden ser esas barreiras para estar alerta e tentar superalas, non? Como poden ser as fendas diversas de implementación, o aspecto demográfico, por suposto, ou a fragmentación nas liñas de traballo escollidas.
como conclusións e recomendacións, que é a parte final do informe, o objetivo último de todo este traballo de análisis previo, a partir desta análisis comparada das 6 rexións, podemos concluir, se tivésemos que concluir nunha soa frase, que a clave non está en multiplicar iniciativas, sino en reforzar a coherencia das xa existentes. Temos ferramentas, temos fondos, temos coñecemento técnico e entendemos, despois de todo este traballo, que a clave estaría en sacar partido, extraer maior partido deso que xa temos. Non temos por que crear normativas novas, sí que podemos, lóxicamente, mellorar as existentes ou crear outras que vayan sendo necesarias, pero probablemente orientar as existentes a unha maior coherencia, a unha maior complementariedade sería a clave. Nese sentido, extraemos unhas cantas recomendacións concretas. A primeira, por exemplo, temos eses marcos europeos sólidos a través de plans e estrategias, e iso non significa que sistemáticamente teñamos un impacto regional directo. Moitas veces as políticas propias non están totalmente adaptadas a eses marcos europeus ou non lle sacamos o partido debido. Nese sentido, a recomendación, non comentei que cada unha das conclusións vai acompañada dunha recomendación, dunha desas palancas de activación que falábamos, pois sería, lóxicamente, traducir de forma operativa o que o marco europeo nos está ofertando. Algo do que falaba Rubén na súa presentación, o relato, ese recoñecemento a labor deses xestores territoriais, agricultores e agricultoras, gandeiros e gandeiras, etc. Noutras rexións de Europa ese recoñecemento pode que sexa maior que en algunha das que estudiamos en este proxecto, nomeadamente en Galicia. Avanzar cara a modelos de gobernanza nos que se teña en conta dende o inicio das propias normativas, a opinión dos xestores reais do territorio, desas persoas que están no terreo, parécenos que é un cambio necesario. Por outro lado, un tema recurrente e casi tópico como é a burocracia, que vemos que non é un mal endémico galego, inda que a veces pensamos que sí. Nese sentido, simplificar os procedementos, facelos máis comprensibles, moitas veces non é que sexan figuras non trasladables, sino que simplemente non temos os mecanismos e as ferramentas para chegar a xente. Entón, en ese sentido, simplificar os procedementos e unha mellora en esa comunicación co usuario final das normas, digamos, sería necesario. Ben, por último, esa capacidade de implementación, iso tan clave como o financiamento. Moitas veces temos os fondos, moitos fondos quedan sin utilizar porque a veces non temos a capacidade de utilizalos. En ese sentido, a recomendación sería mellorar eses sistemas e mellorar esa trazabilidade dos fondos con respecto a quen os ten que utilizar. Como viñemos dicindo en toda a presentación, as boas prácticas por si mesmas non son nada se non consigues un aprendizaxe de cara ao futuro ou se non consigues establecelas, que teñan unha duración media, polo menos. Un proxecto como Down to Earth pode estar moi ben, pero se non ten unha continuidade, pois quedaría un exercicio que pode ser meritorio, pero que non ten unha implicación real e un efecto real sobre a cidadanía e sobre os territorios. E, por último, esa falta de integración, moitas veces, que cada vez vai a ser máis necesaria, dos riscos climáticos na planificación territorial. Dende agora, xa non podemos consideralo como algo complementario, accesorio, ten que ser necesariamente o centro de todo o que planifiquemos e tracemos. Como idea final, tamén temos que anticiparnos e non ser reactivos. Valoramos a anticipación frente á reacción. Xa podemos prever, podemos xerar escenarios e temos técnicos fantásticos niso, investigadores fantásticos niso, que nos permiten xerar escenarios que permiten, a súa vez, implementar medidas xa un pouco aterrizadas antes de que as cousas pasen. E para finalizar, simplemente, agradecer a Constantinos a súa presentación e o traballo de todos estes meses, tamén a todos os socios os aportes que nos foron facendo cos seus informes e co seu feedback e, por suposto, o equipo de Juana de Vega. E, pola miña parte, nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, Fran. Vamos un pouco regular de tempo, por non dicir mal. Se hai algunha pregunta moi urxente aquí na sala, podemos pasala, pero se non hai ningunha pregunta, igual pola miña parte quédame agradecerlle moito tanto a Fran como a Constantinos, thank you Constantinos, pola súa presentación, que fixeron aí ese esforzo de sintetizar un informe que, como dicía Fran, intentamos que cada vez sexa máis sintético, pero non o conseguimos, pero é que a verdade é que temos moito que dicir. Quero pensar que é a xustificación. Entón, moitas gracias aos dous polo esforzo de sintetizar todas esas, todo ese contido nesta presentación, e se vos parece, pasamos xa á seguinte mesa.
Gracias. Vamos chamar xa, you can come in. A seguinte mesa, que é a mesa donde vamos presentar as boas prácticas identificadas nas distintas rexións europeas, vai ser en inglés, vale? Avísovos para que os que queirades aproveitar e poñer os cascos da interpretación poidades xa. Moi ben, entón, como decía, agora vou pasar ao inglés, porque temos aquí o placer de presentar os nosos socios no proxecto Down to Earth, veñen das 6 rexións que participaron neste proxecto. Hoxe o que queremos facer aquí é presentar mellores prácticas. Como Fran dixo, non podemos presentalas todas as boas prácticas analizadas que se iniciaron para a preparación deste informe, pero queríamos darlles unhas notas sobre as máis representativas para comprender o que consideramos unha boa práctica e o que pode servir de inspiración para outras partes do mundo, que pode ser diferente, por suposto. Cada rexión ten as súas peculiaridades, pero tamén temos desafíos comuns. Espero que podamos extraer aprendizaxe das experiencias dos outros socios. Imos comezar primeiro cun exemplo que se concentra no respaldo aos pequenos granxeiros para incrementar a resiliencia. Quero invitar a Daniel Alessandru da National Meteorological Administration de Romanía, que vai a presentar a iniciativa 6.3 e o respaldo para os pequenos agricultores e granxeiros. Daniel, tes a palabra. Moi ben, hola a todos e todas. Moitas grazas de novo. Our lead partner together with Juan de la Vega Agency. Of course, this is one of the good practice which Meteo Romania provided for que Romanía ten dentro do ámbito do proxecto relacionado como as autoridades locales, nacionais ou regionais están abordando as boas prácticas que poden convencer os novos ou a xente da zona rural para motivarse para seguir realizando labores de agricultura nestas zonas. Entón, esta é unha das submedidas 6.3 promovida por a Agencia Nacional de Inversións de Romanía, que pertence ao Ministerio de Agricultura. O contexto e o reto para esta actividade é respaldar a modernización das explotacións como, digamos, medidas continuas, medidas de estimulación que esta axencia fixo para os granxeiros para proporcionar a sustentabilidade das explotacións e para darlles a oportunidade de adquirir, por exemplo, maquinaria ou outros produtos que poidan utilizar continuamente na práctica da agricultura nestas zonas. Esta medida, como xa dixen, foi respaldada pola Axencia de Inversión por medio do Programa Europeo para as Explotacións. Hai un respaldo público para os granxeiros nas zonas rurais, otorgado durante un máximo de 3 anos. O 75% desta cantidade para respaldar as inversións en agricultura en zonas rurais. É algo fixo, a fondo perdido. 15.000
euros por explotación e o 25% restante otórgase unha vez que se fai unha posta en práctica correcta na explotación. O marco temporal vai do 2015 ao 2023. A cantidade total foi de 330,8 millóns de euros. Entón, o programa foi aprobado, a taxa de éxito foi do 75%. Entón, o valor total foi do valor contratado foi de 270 millóns de euros e os beneficiarios, por exemplo, foron gandeiros, pequenos gandeiros, e o beneficio principal é beneficiar ou ofrecer un respaldo económico para a modernización da explotación, para reforzar a viabilidade económica desa explotación. Os resultados, a mensaxe clave desta boa práctica aplícase en Romanía a nivel nacional e para axudar ofrecer un bo respaldo para os pequenos granxeiros para desenvolverse continuamente despois de outros proxectos que foran aplicados pola Axencia Nacional ou polas inversións en agricultura. Como resultado, estaría a transferabilidade para outros países que están neste consorcio. Este tipo de medidas poden replicarse en outros países, por suposto, segundo a reglamentación ou a legislación que se poida adoptar ou adaptar a este tipo de medidas nestes países. Intentei ser breve, xa saben que falo moito, xeralmente, pero moitas grazas. Sí, realmente pois foi moi breve, moitas grazas. Moitas grazas, Daniel. Podemos pasar agora ao próximo país. Agora pasamos a Alemanha, onde teñen un contexto diferente, con instrumentos de planificación vinculantes, desempeñan un papel fundamental para manter os terreos agrícolas. Agora gustaríame presentar a Alexander Neuberger, disculpen a pronunciación, da Asociación Nacional Neckar-Alb. Vai presentar as boas prácticas en zonas prioritarias para a agricultura na planificación regional. Moitas grazas. Chámame Alexander Neuberger, veño da Asociación Regional Neckar-Alb. É un placer para min presentar as boas prácticas para vostedes. Moitas grazas por este congreso e tamén por organizar as visitas de estudo. En primeiro lugar, vou darlles información xeral sobre boas prácticas en relación á abordaxe de boas prácticas, as especificacións de planificación establecidas no Plan Regional Neckar-Alb. Os obxectivos das boas prácticas son proporcionar un instrumento de planificación vinculante xurídicamente para protexer as zonas agrícolas na nosa rexión. Outro obxectivo é guardar a base territorial que se require para a agricultura resiliente e sustentable. En este sentido, a boa práctica o que quere é preservar os terreos de elevada calidade e tamén minimizar os conflictos nos usos da terra e tamén garantizar o desenvolvemento espacial sustentable na rexión. Este é o ámbito xeográfico e a boa práctica refírese a nosa rexión, que está ubicada na parte sudoeste de Alemanha, que comprende estes distritos que poden ver no mapa.
A boa práctica refírese a un problema específico. O problema principal é que houbo un declive nos terreos agrícolas da nosa rexión nas últimas décadas e a proporción das zonas de transporte e de asentamento de zonas agrícolas caeu de 47,8% no ano 2000 a 45,2% no 2018. Entón, o terreo agrícola é ameazado por peticións de usos da terra que compiten con el, por exemplo, para asentamentos ou, por exemplo, para proxectos de infraestructura ou para medidas de compensación ecolóxicas, o que provocou moita perda de terreos agrícolas. Para contrarrestar esta perda, algunhas especificacións de planeamento foron incluídas no Plan Regional Neckar-Alp. Neste contexto, é importante saber que Neckar-Alp é o instrumento de planificación central da nosa rexión, que define unha serie de guías vinculantes para o desenvolvemento de asentamentos, espazos abertos e infraestructura. A aplicación que tivo lugar cando se estableceu este plan no ano 2013, hai un capítulo sobre a protección de terreos agrícolas integrado no plan que, bueno, está en alemán na pantalla. Este capítulo inclúe diversas especificacións de planeamento, por exemplo, os principios e obxectivos que serven para a protección das zonas agrícolas. Tamén designa unha serie de zonas prioritarias para a agricultura. Podemos velas en amarelo no mapa da dereita. Estas zonas van ser utilizadas principalmente como terreos agrícolas e van ser protegidas frente a outros usos que compiten. O Plan Regional define os requisitos de planificación espacial para a escala regional e forma o marco dentro dos planes de utilización do terreo e os planes de desenvolvemento que se designan a nivel municipal. A construcción regional e os proxectos de asentamento deben de axustarse ao plan regional. Se hai un conflicto, o conflicto ten que debatirse tamén coas autoridades de planificación local. Pode suceder que se produzan algunhas modificacións, por exemplo, coas planificacións de construcción ou outros proxectos de asentamento. Pasamos aos resultados e as mensaxes clave. Os resultados principais son as estipulacións realizadas no Plan Regional de Neckar-Alp, que establecen unha serie de medidas de protección para as zonas agrícolas e as especificacións de planificación realmente salvaguardaron con efectividade as zonas agrícolas de alta calidade e os pastos fronte á expansión dos asentamentos. Entón, realmente, esta foi a abordaxe na nosa rexión. E despois tamén hai que decir que esta planificación regional tamén refírese á protección medioambiental e ás medidas de adaptación climática. Tamén temos unha serie de mensaxes que poden ser utilizados por outros países e territorios europeos. Aquí teño 3 puntos. No primeiro lugar, a planificación regional pode salvaguardar os terreos agrícolas e respaldar tamén os granxeiros nos seus esforzos para a adaptación climática e para a prevención de riscos medioambientales. Tamén as súas prácticas proporcionan aos gandeiros unhas condicións de produción sustentables, seguras e estables. Isto é moi importante porque así poden planificar a longo prazo. E o último punto é que a boa práctica contribuiu con éxito ao desenvolvemento espacial sustentable
na nosa rexión, así pode organizarse o uso dos terreos agrícolas e dos terreos en xeral. Isto pode mellorar a sustentabilidade da nosa rexión. Moitas grazas. Moitas grazas, Alexander. Agora pasamos de Alemaña e volvemos a Galicia. Imos cambiar tamén de subsector. As últimas presentacións están relacionadas coa agricultura e agora imos centrarnos na silvicultura e tamén en como a gobernanza e tamén a resiliencia poden axudar nestes contextos ameazados polo lume. Entón vou a chamar a Beatriz Suárez da nosa fundación e vai presentar a súa experiencia co proxecto CAPRIF. Disculpen porque vou presentar en castelán. Non sei se vai ser un problema para os meus colegas, non sei se teñen o aparato de traducción cerca. Que precisamente terminamos a finales del año 2025 corresponde a las siglas de Comunidades Activas y Paisajes Resilientes a Incendios Forestales y Cambio Climático, ¿no? Muy relacionado precisamente con la temática y los retos de esta conferencia del proyecto Down to Earth. Los retos precisamente también son compartidos, ¿no?, con los retos a los que pretenden y analiza el proyecto Down to Earth. Por una parte, y más centrado en el ámbito forestal, que es el ámbito en el que trabajamos en el proyecto CAPRIF, hemos seleccionado cinco zonas que llamamos Living Labs, laboratorios de innovación, divididos entre dos regiones, Galicia y la región limítrofe de Asturias, en la que, bueno, precisamente esos retos tienen que ver con una falta de gestión efectiva del monte, es decir, habitualmente el monte está en una situación de abandono, muy centrada en lo que es en la producción forestal y no tanto en esa multifuncionalidad y la generación de un paisaje más heterogéneo, sino prácticamente en la producción maderera. Lo que por su parte también pues genera cierto desequilibrio en los ecosistemas y también una degradación de la biodiversidad y del resto de servicios ecosistémicos asociados al monte, ¿no? Escogimos en el proyecto a 5 territorios que también tenían una alta recurrencia de incendios, que habían sufrido grandes incendios forestales entre 2022 y 2023 y que además, mientras estábamos con el proyecto, como ya se comentó previamente, en este verano de 2025 la zona de Macizo Central también sufrió grandes incendios, lo cual nos obligó a hacer alguna reformulación de algunas de las actuaciones previstas. Con todos estos retos por delante, además de ese reto de baja densidad de población en zonas muy rurales, propusimos entre 5 entidades socias del proyecto, liderado por la Fundación Juana de Vega, desarrollar un proceso de cocreación, ¿no?, de cocreación en el marco de estos Living Labs, de estos laboratorios de innovación, para promover una hoja de ruta basada en iniciativas de gestión multifuncional del monte, es decir, pensar no solo en el aspecto más productivo maderero, sino buscar otras alternativas que hiciesen un paisaje más resiliente frente a los incendios y al cambio climático, y todo ello en consonancia con la generación de empleo y economía local. Dentro del proyecto, que a pesar de que tuvo una duración apenas de 2 años, sí que desarrollamos, y destaco aquí, varias prácticas, ¿no?, porque bueno, desarrollamos una batería de actividades bastante amplia. Por un lado, ya se comentó previamente, ¿no?, nuestro compañero Fran, que además participó activamente en esta fase de la parte de cocreación y gobernanza, fue fundamental en todo el proceso, ¿no? Durante el año 2024 desarrollamos un proceso de cocreación en cada uno de los Living Labs, en el que, a través de 3 sesiones participativas, involucrando a los diferentes agentes con algo que decir sobre el futuro del monte, dibujamos una hoja de ruta hacia la multifuncionalidad del monte del futuro, ¿no? Para ello involucramos, como decía, tanto a propietarios forestales, empresas de gestión forestal, que son muy claves en todo el proceso, administraciones públicas, gestores del territorio, empresas de ecoturismo, y con esa participación de todas las entidades y tipologías definimos una hoja de ruta con más de 200 propuestas y además para cada uno de los territorios conseguimos recoger propuestas colectivas que respondían a retos compartidos entre todas las comunidades de montes, fundamentalmente montes vecinales en Mancomún, que participaron en el proyecto, un total de 54 montes. Además, esas sesiones de participación las intercalamos tanto con sesiones formativas como con visitas de intercambio, para
que sirviesen de inspiración en el proceso, aprender de otros territorios, ir formándonos en las necesidades que fuimos detectando en cada uno de estos territorios para, como decía, definir esa hoja de ruta de cara al futuro que ahora tienen a disposición todas estas comunidades y también las entidades que participamos en el proyecto para seguir dándoles apoyo. El proyecto tenía una pequeña partida económica, está financiado por fondos Next Generation a través de la Fundación Biodiversidad y decíamos que dispusimos de una partida presupuestaria para ejecutar actuaciones piloto en campo, ¿no? Ahí os muestro algún ejemplo, el caso de Frosan en el USAME, el Living Lab de Barbanza, donde se hizo un cambio de gestión en uno de los montes que participaban en el proyecto, desde un monte más productivo, basado en pino y eucalipto, hasta un monte más protector, basado en una masa de frondosas, que a su vez estableciese unas áreas de protección de las aldeas frente al fuego. En el caso de Asturias, concretamente en Valdés, se trabajó, que había sufrido un gran incendio en el año 2023, se trabajó en el establecimiento de áreas cortafuegos y eliminación de invasoras en el interfaz urbano-forestal. Y además todo el proceso de co-creación que se inició en esta comunidad permitió que se crease una agrupación forestal de gestión conjunta. Vale, en este caso de Ranón se trata de propietarios en minifundio, en pequeñas propiedades, que se agruparon para gestionar esta agrupación forestal. Y todo esto surgió gracias al proceso de co-creación que iniciamos con esta comunidad y al cambio también de conciencia tras haber sufrido un gran incendio que vieron en peligro también sus viviendas y su población, ¿no? Y por último, en la zona de Macizo Central, como os decía, que sufrió también incendios en 2025, nos vio obligados a hacer una reformulación de las actuaciones y centrarlas más en una restauración posincendio, ¿no? Por poneros algún ejemplo. Como segunda buena práctica en el marco del proyecto, quería destacaros cómo hemos intentado poner sobre la mesa qué herramientas tenemos de economía verde para facilitar esa resiliencia, ¿no? Para ello, incluimos un programa de asesoramiento y apoyo a empresas y emprendedores que tenían sobre la mesa y desarrollaban actuaciones que tienen que ver con esa gestión multifuncional, es decir, con aprovechamientos que generan un territorio más resiliente, como puede ser la apicultura, el aprovechamiento de hierbas aromáticas, la ganadería extensiva o incluso temas de consultoría ambiental más sostenible. Además, y en base a aquellas ideas de emprendimiento que recogimos en el proceso de co-creación, que no tienen un emprendedor y una empresa detrás por ahora, pero que sí que se resultaban de interés para las comunidades participantes en el proyecto, desarrollamos 5 estudios de viabilidad económico-técnica en el que analizamos las posibilidades y, como os decía, esa viabilidad económica y esa sostenibilidad del desarrollo de diferentes actividades, concretamente plantaciones de olivo, ganadería extensiva, aprovechamiento de frondosas de calidad o el aprovechamiento también conjunto de castaña y seta para generar economía local. En el proyecto también incluimos la pata del ecoturismo, porque entendemos que es una actividad que puede mantener un monte vivo, resiliente y mantener actividad económica vinculada al medio rural y que no puede, olvidarse, ¿no?, en el marco de esa multifuncionalidad de las posibilidades de la economía verde que nos ofrece el monte. Y ya por último, destacar esta buena práctica, ¿no? En el marco del proyecto avanzamos en la certificación forestal de servicios del ecosistema. Concretamente, los servicios del ecosistema que marca el certificado FSC de conservación de la biodiversidad y captación de carbono. En 13 montes con valores ambientales altos desarrollamos y avanzamos en el proceso de certificación y además en uno de ellos, creemos que en el futuro hay más posibilidades de alcanzar más acuerdos, conseguimos un acuerdo de mecenazgo con una empresa, la cual aporta una cuantía económica para darle apoyo al desarrollo de las actuaciones que recoge esta certificación forestal. Es decir, en términos, le estamos dando un valor y un rendimiento económico a la conservación de la biodiversidad por parte de uno de los montes que participa en el proyecto. Y además, en el proyecto nos acercamos a las grandes empresas para testear cuál era su sensibilidad en relación a la conservación y al apoyo de proyectos de este tipo. Y bueno, hemos conseguido 3 acuerdos de mecenazgo con empresas que nos permitirán darle continuidad al proyecto Capriz a partir de este año 2026 con diferentes iniciativas que responden sobre todo a necesidades colectivas que hemos identificado en el territorio. Las que más interés han causado en estas empresas, para que os hagáis una idea, sería el tema de la ganadería extensiva y la prevención de incendios. No entiendo que también, por lo que hemos vivido en este verano de 2025, que está todavía muy cercano y que ha creado pues, una sensibilidad importante. Y ya como último,
¿Qué resultados y potencial de transferencia le hemos visto al proyecto? Bueno, súper importante esa gobernanza colaborativa, involucrar a los agentes desde el inicio en los procesos, en los proyectos. Hacer una transferencia de las buenas prácticas a través de una red que hemos creado de áreas conservadas por comunidades locales en la que participan cerca de 80 comunidades de montes vecinales en Mancomún de Galicia. Utilizar la herramienta de la custodia del territorio como un modelo para acompañar en el proceso a las comunidades de montes que en muchas ocasiones se encuentran desamparadas o que tienen dificultades para acceder a entidades como las nuestras, que le dan acceso también a su vez a fondos públicos y les permiten un asesoramiento en aspectos como esta gestión forestal multifuncional. Trabajar en todos los procesos de regularización y agrupación de la propiedad en la medida de lo posible y en aquellos casos que se necesite. Y acompañar a los emprendedores, ¿no? Este proceso de acompañamiento en el camino del emprendedor es súper importante para fijar este tipo de actividad que gestione territorio y que permita que sea más resiliente en el futuro. En relación a la financiación, ¿no? La financiación hemos visto que es posible conseguir una financiación del desarrollo de la gestión multifuncional del monte para una resiliencia a partir, por un lado, de la propia economía local, es decir, de las empresas que trabajan en el territorio, pero siempre con el apoyo, por un lado, de la financiación pública, del mecenazgo de grandes empresas, que vemos que es una oportunidad muy interesante en este momento, y también a través del pago por servicios ecosistémicos, ¿no? Que es algo que está todavía empezando a surgir tanto en las políticas europeas como nacionales y autonómicas y que creemos que viene para quedarse no solo en el ámbito del carbono, sino también en el ámbito de la conservación de la biodiversidad. Y nada más, muchas gracias. Thank you very much. Moitas grazas, Beatriz. Pasamos agora novamente, volvemos a Grecia Occidental. De novo damos a palabra ao noso compañeiro Constantinos, que xa falou antes. Esta zona de Grecia Occidental é unha zona mediterránea que fai fronte a grandes riscos un pouco que se solapan e que teñen que ver co cambio climático, e Constantinos vai intentarnos contar un pouco como están facendo para abordar estes riscos climáticos e levar a certa acción climática. Grazas, Constantinos. Ben, sí, como estaba dicindo Tania, en Grecia temos varios... Bueno, temos a parte norte do Peloponeso, esa zona peninsular máis grande de Grecia. Tamén parte do que é, digamos, a Grecia continental, tamén unha zona ampla. E ali temos varias paisaxes que varían, zonas máis costeiras, outras con bosques, por exemplo, de piñeiro, como algúns dos exemplos que víamos esta mañá sobre Galicia, zonas máis montañosas, onde temos distintos bosques de abetos, outras zonas máis urbanas. Temos, polo tanto, moitos retos diferentes aos que lles facer fronte e que, de algunha maneira, un pouco se manifestan en todo o noso contexto de, agroforestal. O sector agroforestal non é, digamos que non temos un contexto específico destinado a este respecto. Si tuvo máis importancia no período anterior, agora estamos un pouco, cambiando un pouco de actuación. Hai certas iniciativas, iso sí, sobre a mesa, e vou un pouco intentar reflexionar sobre algunhas delas e facer unha breve introdución. Ben, como dicía, todo o traballo forestal un pouco ten que ver ou parte do mandato, digamos, do noso Goberno Nacional e de todos os departamentos forestais descentralizados de Grecia. Temos servizos forestais e tamén distintas axencias descentralizadas. Isto crea certo problema porque hai que involucrar a todas estas partes en accións locais. E o que estamos vendo agora é que os gobernos están intentando un pouco reavaliar, digamos, todo este marco. Hai como un novo concepto político, un novo marco de xestión. Quizás hai unha certa lógica militar, como se houvese unha especie de batalla, por así dicilo, e pode igual non ser de todo útil, pero sí pode axudarnos a
analizar determinadas condicións e como poder conxugalas e como é necesario involucrar a distintas partes, a distintos niveis, distintos departamentos, para que todos traballen en conxunto e creen unha reducción de riscos e adaptación a longo prazo. Digamos que é un proceso continuo e longo. Boas prácticas a este respecto que temos con respecto a este tema. Aquí temos, por unha parte, unha iniciativa a nivel nacional, a Antinero 2, Nero que nos fai referencia xa a Roma, pero que tamén actuou en Grecia a gran nivel, participou en Xogos Olímpicos, etc. Digamos que Nero tivo unha influencia fundamental a noso respecto. En calquera caso, logo podemos falar de conexións olímpicas, pero este marco un pouco o que fai é utilizar fondos do mecanismo de resiliencia para conseguir un manexo adecuado de todo o que ten que ver co combustible, a construción de cortalumes e para actuar, sobre todo, en zonas onde pode haber unha interacción crítica con outras infraestructuras. En Grecia occidental tivemos, cerca de Olimpia, tamén un pouco por volver ás referencias que facía antes, certas intervencións. Aquí, esta zona foi afectada en 2017 por un lume. Houbo certos intentos de recuperación, varios intentos para protexer toda esta colina e toda esta zona e un pouco volver a plantar, recuperar bosque e restaurar un pouco o aspecto que esta zona e que esta paisaxe tiña. É un proceso que aínda está en marcha e isto está sobre a mesa e hai varios municipios e concellos que participaron no proceso. Hai, digamos, que eleccións mixtas que poden derivarse disto. Sexa o que sexa e pase o que pase, todo isto hai que avalialo. Aquí temos como certo interrogante, pero é certo que se está analizando, que se está vendo o que pode pasar e que se están mirando maneiras posibles de diversificar e de incluir medidas máis proactivas. Isto en canto a toda a actuación nacional a través do mecanismo de resiliencia. Temos tamén un proxecto nacional Precon Agri que busca adaptacións ao clima a nivel de farma demostrados a través da conservación e da agricultura de precisión, nas que se combinan cuestións que teñen que ver con cultivos ou coa reducción dos cultivos, manter unha cuberta vegetal permanente, etc. Tamén están, por outra parte, a involucración dos gobernos locais por cuestións forestais, por cuestións que tienen que ver con, por exemplo, a degeneración forestal, que moitas destas zonas, digamos, dedicadas a silvicosturas tean un pouco secándose, degenerándose, toda a loita a este respecto está aí sobre a mesa. E, de feito, aquí neste mapa vemos certas zonas onde quedan determinadas zonas forestais, entre elas algunhas moi afectadas. A idea é que os gobernos locais desenvolvan plans para logo realizar de maneira conxunta e isto, de alguna maneira, búscase tamén promocionalo con avaliacións e con intervencións que teñan que ver con xestión temprana, etc., e para facer fronte a todo o que se había afectado nestas rexións. Cando se perde a cuberta forestal, todos entendemos que hai determinados efectos que logo van ser como que se van a acumular. Cando hai unha afectación en zonas máis altas, tamén as zonas máis baixas van a acabar véndose afectadas. Que podemos sacar de todo isto? Cales son as mensaxes principais? Creo que, en primeiro lugar, que a adaptación ao clima é máis eficaz se temos medidas operativas e acción institucional sobre a mesa, que se reforcen unhas a outras. Temos que traballar máis en participación a nivel local, iso está claro. Temos tamén que deseñar instrumentos de financiamento e solucións máis adaptadas ás necesidades sobre o terreo. E ben, podía explicar isto con moito máis tempo, outras medidas de xestión de recursos hídricos, etc., pero como non teño máis tempo, deixo aquí, está todo no informe que emitimos o ano pasado. Ben, con isto simplemente quería dar unha breve idea de un pouco o que hai sobre a mesa, o que estamos implementando. Non sei, se despois hai calquera pregunta, será un placer respondela. Grazas.
Moitas grazas, Constantinos. Imos intentar despois, se nos queda tempo, facer unha pequena ronda de preguntas ao final das presentacións, como dicía. E pasamos agora a Italia. Quero invitar a Roberto D'Amico, o representante de Italia, do municipio de Campobasso, onde, de alguna maneira, fan fronte a certos riscos hidrolóxicos, corrementos de terras, etcétera, para que nos presente un pouco as súas estrategias integradas para protexer estas comunidades rurais. Roberto, cando queiras. Moitas grazas, Tania. Grazas, en primeiro lugar, pola amable presentación. Debo dicir que é un gran placer para min estar aquí, conxunto con Sabrina, que somos do municipio, ambos os dous, de Campobasso. O que vou presentar hoxe, imos moi mal de tempo, así que vou intentar ir rápido, pero espero tamén ser claro. Como digo, o contexto que temos sobre a mesa, só vou presentar unha medida, a 10, no noso Plan de Desenvolvemento Rural en Molise. Isto pertence ao plan anterior, pero está de alguna maneira reproducido no plan regional actual. Na diapositiva vemos que somos unha das rexións máis pequenas de Italia. O profesor Rubén xa falaba un pouco desta cuestión. Somos unha das zonas máis afectadas polo despoboamento e temos tamén, como dicía o profesor Rubén Lois, unha das zonas máis afectadas por todo o que ten que ver co envellecemento poboacional. Temos que loitar moito, polo tanto, para mitigar de alguna maneira este reto. Que quero presentar? Quero presentar simplemente unha boa práctica que ten que ver co apoio aos terreos agrícolas e con como xestionar boas prácticas para reducir o risco de desestabilización hidroxeolóxica, que é un dos grandes retos aos que se enfronta a nosa rexión. Con esta medida implementada, aqueles gandeiros que traballan con máis solo e que adoptan solucións mellores para o ambiente e para o solo poden recibir certo apoio do noso goberno. Os principais obxectivos para intentar lograr isto son mellorar a estabilidade do solo agrícola e reducir a erosión, sobre todo nas zonas máis montañosas e máis en pendente. Estamos a 30 kilómetros da costa, pero temos unha pequena parte costeira, pero o resto do noso terreo é territorio basicamente de montaña e monte e, polo tanto, temos un gran risco, como digo, hidroxeolóxico. Esta medida implementada tamén contribúe a mitigar os riscos de corremento, de desprendemento de terras relacionado con esa degradación que causan prácticas agrícolas non sostibles. Tamén buscamos promover a calidade da superficie, das augas de superficie e das augas subterráneas, reducindo todo o que ten que ver co arrastre de sedimentos. E, de feito, tamén outro dos obxectivos desta medida son manter e aumentar a biodiversidade dos sistemas agrosilvopastorais. É unha medida, polo tanto, diversa, como podemos ver, que afecta a distintas frontes e, por suposto, unha das causas deste problema hai que dicir que procede do abandono das prácticas agrícolas tradicionais na nosa zona, do que de alguna maneira aumentou a vulnerabilidade destas zonas en pendente que caracterizan o noso territorio. Este tipo de abordaxe, polo tanto, pode considerarse un pouco como unha abordaxe integral, porque se trata dunha medida que non só afecta a infraestructuras, senón que tamén ten un impacto en aspectos de cuestión de alcance ambiental, cultural e agrícola. Con esta medida, ao Goberno tamén gustaríalle poder cambiar as prácticas productivas. Tamén buscamos concienciar máis o sector gandeiro e manter as paisaxes que actúan tamén como rede de estabilización do solo. Os beneficiarios desta medida son, por suposto, os gandeiros da nosa rexión de Molise, aínda que, ou sobre todo en particular, aqueles que están asentados en zonas máis de montaña. Tamén buscamos beneficiar as comunidades locais e os ecosistemas locais ao mellorar esa cuberta vegetal e a biodiversidade.
Esta medida pode ser vista como un éxito en termos de mellora da conservación do solo e moitas propiedades agrícolas que se uniron á medida. Tamén pola reducción de degradación de esas zonas agrícolas abandonadas. E, ademais, polo aumento da concienciación entre os gandeiros con respecto á necesidade de manter prácticas máis sostibles. Non teño tempo agora para debater isto en detalle, pero claramente todos poden supoñer que esta é un dos obxectivos clave. Continuar loitando cos gandeiros. Non é fácil explicarlles que teñen que traballar os aparellos cos que traballan, as súas formas de traballar. A resposta sempre é a mesma. Levamos 100 anos facendo isto, por que imos ter que cambiálo? Así que é unha loita continua. Pero vaya, isto estamos facendo tamén con o noso grupo de acción local para un pouco concienciar desta maneira, pero como todos imaginan, pois non é un proceso fácil. Todo este tipo de mensaxes tamén poden ter un potencial en termos de transferabilidade. Este é un modelo facilmente transferible a outras rexións europeas, a outros países europeos, como antes dicían que nos antecederon no uso da palabra. Hai moitas rexións con estruturas e infraestructuras similares á nosa, así que creo que serían todas as medidas que adoptemos fáciles de replicar noutros países. Necesitamos, por suposto, gandeiros, produtores dispostos a cambiar as súas prácticas e tamén temos que buscar, de algunha maneira, estruturas administrativas que nos permitan tamén desenvolver o que dean apoio técnico e financeiro a estas medidas. Os elementos clave para a transferencia, polo tanto, poden ser, ou podemos considerar que son, definir criterios verificables e claros para prácticas sostibles, garantir incentivos económicos adecuados para os produtores e tamén establecer sistemas de control e de seguimento adecuados. Moitas grazas. Moitas grazas, Roberto. Grazas por axustarte tamén ao tempo, pola brevidade. E pasamos agora a palabra á última presentación desta mañá. Marchamos para isto a Gorenska, unha fermosa rexión de Eslovenia. Temos a nosa colega Helena, que representa a Asociación Regional BSC Kranj. Helena vai nos explicar como están facéndolle fronte ao principal risco que teñen hoxe en día, que ten que ver cos eventos de inundacións principais que levan sufrindo nos últimos anos. Vai nos explicar a experiencia eslovena e as medidas de recuperación que puxeron sobre a mesa. Moitas grazas, é un enorme prazer estar aquí. Quero dar as grazas pola organización deste maravilloso evento, por como todo está acontecendo. Desde Eslovenia, rapidamente, quero compartir un par de imaxes que creo que todos coñecerán. Son imaxes que vin noutros países tamén, por exemplo, cando estiven en Alemanha, creo que aquí en España tamén, este tipo de inundacións e de cuestións que estamos vendo son cousas que nunca podíamos imaginar. No noso país está pasando cousas similares. Estas son as fotos que quero compartir. É certo que son terras máis ben baixas, pero basicamente o que nos ven pasando desde 2023 é que estamos tendo inundacións catastróficas. Esas inundacións están afectando a zonas que nunca antes se viran afectadas, zonas montañosas, en certa altura, en ladeiras, etc. E, sobre todo, zonas con poboacións que antes, con poboación ademais do máis resiliente. Nestas zonas, ademais, había prácticas gandeiras do máis sostibles e o que sucedeu moitas veces é que a auga baixou das zonas forestais e simplemente destruiu todas estas zonas con corrementos de terras, destruiu todas os seus bosques, as granxas, as casas. Todo isto veu pasando, algo totalmente impredecible. E o que quero dicir con isto é que, a pesar dos maravillosos plans nacionais que poidamos ter sobre a mesa, todo o que ten que ver co cambio climático está chamando a nosa porta sen esperar resposta. Non vou entrar en grandes detalles, as vosas rexións son máis grandes e vemos os impactos que está tendo, vemos os efectos, os danos que se están producindo. Todos sabemos que isto é tremendo. Así que o esencial de todo isto, creo que, a pesar das medidas que se poidan poñer sobre a mesa, é que
creo que o fundamental é que vexamos que as persoas e as institucións deben traballar xuntas. No noso caso tamén o Fondo de Solidariedade Europea, debo dicir que nos chegou con gran rapidez. Recibimos tamén moito apoio doutros países para facerlle fronte e xestionar todas estas cousas que nos pasaron. Todo isto que está descrito no informe son medidas que se poden utilizar, podedes analizar o que pasou a nivel nacional, etc., pero só por recalcar algunhas cousas que me parecen importantes. Deuse moita axuda tamén ás comunidades locais para un pouco xestionar todo o que estaba pasando e tamén un pouco deixar sobre a mesa esa idea, esa sensación de que ninguén se sentiu só, os produtores tampouco. Como temos pouco tempo, explicar só algunhas das medidas para os agricultores, para os produtores, algunha exención fiscal, por exemplo. Os gandeiros, os produtores podían pedir tamén certas subvencións para facer fronte ao dano sufrido e tamén determinados préstamos que tiñan adquiridos e que puideron de alguna maneira prorrogar. Houbo tamén algunhas medidas só para aqueles afectados polos efectos pola inundación en concreto, pero tamén moi importante que despois do acontecido, ainda que non está na diapositiva, despois do acontecido houbo gran apoio tamén a través do Fondo Agrícola e que ademais acceder a eses fondos e a esas medidas de axuda foi máis fácil. Pasaron moitas cousas, houbo moitos resultados, vémolo todo resumido nas diapositivas, e o fundamental de todo isto é que a nivel nacional estáse axudando, estáse poñendo en marcha un programa de recuperación e de axudas a 5 anos. E tamén un pouquiño, por dar algúns datos máis, para Eslovenia isto de alguna maneira foi unha especie de... marcou un punto de inflexión en termos de pensar no cambio climático. Todos sabíamos que estaba aí, pero nunca esperamos ser afectados tan tremendamente. Tamén vemos que os nosos bosques cada vez están máis afectados por plagas. A nivel, por exemplo, da produción agrícola, vemos que en moitos cultivos temos que facer moitos cambios. Están pasando moitas cousas que nunca pasaran antes, estámolas vendo, e creo que todo o que vimos nestas prácticas analizadas é un pouco o que dicía antes, as institucións, independentemente de que sexan de nivel nacional ou local, todas elas, empresas tamén que están aí traballando sobre o terreo, tamén particulares, produtores de alguna maneira individuais, tiveron que dar un paso adiante e poñerse a traballar en conxunto. Isto afecta non só as nosas vidas en termos diarios, senón tamén a vida cotiá de todas e cada unha das persoas e das partes afectadas. Por iso creo que é importante tamén un pouco resaltar o que antes dicían os nosos compañeros. Non está escrito na miña presentación, pero creo que é importante dicir que os procesos de ordenación e planificación nos foron mostrando que hai anos hai terreos que se utilizaban se cadra para construir vivenda, que agora temos que deixar, digamos, sós. Está vendo corrementos de terras nunca esperados, pero pasan e non hai remedio. Os produtores teñen que ver que isto está pasando e que en parte pasa porque hai terreos que non se poden utilizar porque se usan para outros recursos e que hai estas limitacións que están sobre a mesa. E por iso que dicía o colega tamén de Alemanha pareceme moi importante. Hai que protexer os terreos agrícolas e gandeiros e hai que poñer sobre a mesa medidas de protección climática que nos axuden. É un proceso longo, pero hai que poñer todo isto en funcionamento. Ben, creo que con isto finalizo. Non quero tomar máis tempo. Moitas grazas. Moitas grazas, Elena. Non sei se quédanos, creo que un par de minutos por se hai algunha pregunta rápida por parte da sala. Non vexo ningunha man levantada. Quero só comprobar rapidamente que en liña tampouco hai preguntas. Non? Non hai en liña ningunha, na sala tampouco. Ben, pois moitas grazas aos 6 representantes que participaron neste panel e creo que con isto podemos finalizar esta última sesión de hoxe pola mañá. Moitas grazas a todos e todas. Ahora vamos continuar. Xa para pechar esta sesión vou cambiar ao galego moi rapidamente para
para facelo, antes de darlle paso ao presidente da Fundación Juana de Vega, Enrique Sáez, que vai dar unhas últimas palabras de peche desta sesión, quería facer unhas conclusións moi rápidas e uns agradecementos. Voume poñer aquí un pouco máis na luz. Uns agradecementos a todos os que estivestes hoxe aquí conectados, tanto na sala como online, por seguirnos durante toda esta sesión, a pesar dos retrasos, e esperamos que este evento, no que intentamos abordar un pouco desde perspectivas complementarias como o despoboamento e o cambio climático están a redefinir os retos do rural, pois vos achegase tamén ideas e conceptos novos para pôr en práctica no futuro. Moitas grazas aos ponentes, aos relatores e ás relatoras desta sesión, que desde o principio, coas conferencias marco, nos axudaron a situar o contexto xeral no que nos movemos, e tamén lembrándonos que os riscos ambientais non poden entenderse á marxe dos procesos sociais e demográficos. As mesas redondas que tivemos, en especial a dos produtores, tamén nos axudou un pouco a baixar ao terreo, non? Moi na liña do que do nome do noso proxecto Down to Earth, axudounos a baixar ao terreo a acción, as experiencias concretas e todos os conceptos que nos compartiran os ponentes anteriormente, e mostraron como o sector primario pode ser un actor clave un actor clave na acción climática sempre cando se den as condicións necesarias. E, por último, todo este intercambio de experiencias europeas, tanto a través da presentación do informe como as boas prácticas que presentaron os compañeiros das distintas rexións, puxo de manifesto que non existen solucións únicas nin modelos universais, pero sí aprendizaxes comuns. E con isto quero pechar, non sen antes agradecer tamén ás intérpretes que nos estiveron acompañando todo este tempo e axudándonos a que esta conversación multicultural pudese fluir sin problema. Moitas gracias e ora doulle paso xa a Enrique, o presidente da Fundación Juana de Vega, que nos vai a facer xa o peche completo final. Vou ser breve porque xa é tempo do almorzo e imos con retraso, non? Nós desde a sociedade civil galega, percibimos que Down to Earth como unha grande oportunidade. Estar en Europa, por lo menos a Galicia, que tiña unha fronteira artificial con Portugal, que estaba en unha posición marxinada en España, foi fundamental. Down to Earth é unha boa ocasión de pensar sobre elo, de darse conta de que hai que intercambiar experiencias, de aproveitar o que se fai en outras partes. Nada máis, non quero engadir nada máis, darvos as gracias a todos polo vosso traballo. Creo que hai que continuar esta liña, o territorio debemos facelo máis resiliente, uns atos son inundacións, outros son incendios, hai perda da poboación, hai moito que facer. Tamén hai que preguntar, como sociedade civil, tamén hai que pedirle á administración que a veces que se organice mellor. A administración pública, a veces temos a primeira liña perto do territorio, os concellos non teñen suficiente dimensión, há moito que facer, e estas oportunidades de reflexionar témolas que aproveitar para realmente o que se pretende, que estemos máis preparados para enfrontar os problemas que temos hoxe, que son importantes, tanto polo cambio climático como polos cambios de poboación. Nada máis. Gracias a todos, é un placer tervos aquí e continuar igual. Veña.